José morreu de unha banda e teñen que agora chamou que teñen outra agora. Estamos todos. Sí. No. Bueno, buenos días a todos. Vamos a comenzar entonces. O primeiro punto sería a aprobación da ata de sesión extraordinaria de urxencia de 19 de 8 de 2020. Votos a favor? O segundo punto sería a aprobación de ata de sesión ordinaria de data de 28 de 9 de 2020. Votos a favor? O terceiro punto sería a aprobación de ata de sesión extraordinaria presente data do 9 do 10 do 20. Votos a favor? Aquí con respecto ao expediente 757 temos que votar a ausencia. Votación de ausencia, votos a favor? Urxencia como? Non pasar por función informativa. No. Sí. Por o conhecimento está judicial de feito. O 6 de 2020. Vale, paso do caso. Por favor. De incluir. Sí. Como? Nun final. Estamos votando a inclusión. A urxencia. A palabra, Mireia. Vale, este expediente para o reconhecimento prejudicial crédito é para autorizar o pago de duas facturas. Unha é do procedimento judicial do Consello Nacional de Seguridade Operaciones de Abogados Roeval, por importe de 2016,54, e outro é de Servicios do Estado na Feira de Nadal do Vale, que é de originarios, que son 435,60. Non sei se queres... Vamos, sí, pero a partir de rebajo que sigue detrás. Porque en general non treno para atrás. Pero cal fora o motivo que estuxáramos? O motivo que fixeste era que non había ningún traballo feito, Non, pois non. que non había unha relación dos traballos. Vale. En que se quedaron ese pleno? Eles non fixeron a relación, pero o que se fixeron foi unha cuestión de liquidez dos expedientes e meteron todos os traballos que ten.
todos os contratos. O traballo está feito, poderlo revisar e poderlo ver. Pero nese pleno, claro, cando se deran para atrás, que se separa que insistiremos para que se sacara a factura da relación, que depois de non existir preferiste se sacala, díxose, ou quedouse no compromiso de que volvían a meter, e antes de meter que llevaba a pasar un informe da relación toda de traballos que esa empresa fixera no mes de diciembre. Eu estou mirando aquí, ou bueno, nós estamos mirando aquí no expediente de reconhecimento extrajudicial e aquí non hai ningún informe. Si que hai un informe de intervención que pon que diz que esta empresa que ten acceso aos expedientes, a intervención comprueba que a través da plataforma de gestión de expedientes gestiona rebases abogados, a través de seu representante ten concedido acceso a diversos procedimentos de contratación. En dichos expedientes constan como documentos los correspondientes pliegos elaborados al efecto y suscritos por el representante da misma. En ningún momento pon O traballo que se fixo. o traballo que se fixo. Aquí pon un traballo general, o que non consta, o que fixo realmente en diciembre. E volvemos ao mesmo. Quedaste no compromiso que non está. Volver a escrever esa factura sin nada. En relación cos traballos, que é dicir, que cando unha persona faz asesoramento, un asesoramento, unha parte do traballo que fai é un asesoramento, pode ser verbal, pode ser comunicado... Non pode ser verbal. Quer dicir que, se entramos nesto, aquí todos teneremos asesores, ou partes van asesores. Pero pregunto tamén de que forma estaban pagando, por asesoramiento. O asesoramento asesor, págase por pero se realmente tedes constancia de que esta empresa estuvo facendo asesoramento, por que non traedes o informe onde consta todo o traballo que esta empresa estuvo facendo? Volvedes co discurso que adoptastes cando foi no pleno ese, creo que foi en maio, pero seguides sin ter o informe que acredite o traballo que fixo esa empresa no mes de diciembre. Se todo o conxunto do traballo a empresa non ten aportado... Pois se todo o conxunto do traballo non pode traer unha factura mensual, terá que traer unha factura ao que pase por 9 meses, e que cando ao cabo dos 9 meses que se pasaron esta empresa teña todo o traballo feito, pois habrá que pagarle. E se non ten todo o traballo feito, pois non se podrá pagar. E non se poden ir adiantando os cartos en diciembre e fazer todo o traballo. Maio, agora en noviembre, eso non fai o A traballo. empresa ten un traballo feito. Pois demostrado. Claro, Tamén non temos acceso. Pois entonces é o que estou dicindo. Nos pedimos que se aportara. Por exemplo, se iba a escrever un informe con todo o traballo que esta empresa fixo, non é de diciembre, é o informe que está. Dos teres que é o portavoz. Isto parece un pato dun colegio. Sí, parece un pato, un colegio. Falado por orden. Estou falando eu. Bueno, por falar por orden, me mete la orden. Se dixe, se realmente tedes o traballo feito, demostrado, enseñado, o que consta aquí no expediente. Por que non? A ver, Quero- perdón, perdón. Perdón. Ao final, tanto ten o sea, eu penso que pode determinar as cuestións do magisterial sin ter que Eu penso non, traes un informe firmado porque non teña que firmar corroborando o traballo que esa empresa fixo, non é de diciembre, acabouse. E nós cando deixamos o informe que teña que vir firmado porque ten que vir firmado. Traballo feito, como ter unha relación de 27 cada mes, xa non cobras. Tendo traballo feito, gustaría. Pero non sabemos se o traballo está feito ou non. Nós queremos comprobar se ese traballo está feito. Mireia, Pois aportádnos acceso. Vamos a ver, nós non podemos aprobar esta factura Claro. conforme está porque deixa moita desconfianza esta factura. No mes de diciembre, xa o Souto, o portavoz, xa dixo que esta factura, bueno, pues que era de dudoso tramitación. E seguimos pensando en mismo. Porque desde diciembre a casi un ano volvedes ca mesma factura, pero co mesmo contido. Nada, non hai nada de nada. Non hai nada. Asesoramento pode asesorar calquera. Pero non pon o que costa, o que fixo. É como ustedes traen unha factura ao pleno, querela envainar aquí, non costa ninguna cousa do que se fixo. Nesta factura. Vanse pagar 2.000 euros así pola casa. señor Otero, perdón usted. Usted non tuvo asesores. Facía documentación verbal, asegurado normalmente. Xa lle trouxemos aquí o pliego cando usted falou do pliego da Alba, Estou falando da Alba. Pagouse por un traballo. Moito máis atrás que todo. A empresa que fixo o traballo é responsable. É un informe verbal. Quen é o responsable do informe verbal? Quen é o responsable? Onde queda demostrado un informe verbal? Quen dou ese informe verbal?
Os informes terán que vir firmados debidamente, porque Fala ten que vir vostede, firmado. fala vostede, Retiro a palabra. Retiro a palabra. Unha vez, retiro a palabra. Dúas veces. Retiro. Está bueno. Cando non hai argumentos, retiro a palabra. Señor alcalde, se siga usted amenazando así, Non ameaza, amenazo o sea, nada. cando empecemos, é que xa marchamos todos, que queda vostede Non solo, estou- porque non se está estou quedando amenazando solito, se a está quedando solito. Usted tuvo asesoramiento Sí, sí. telefónico, verbal, usted tuvo o non Sí, tuvo? pero había facturas de recibo que se facía, non como isto que non hai nada. Non como isto que non hai nada. E non intente engañar a oposición, non intente engañar. Aquí nos está Engañar. engañando, aquí nos está Intenta, engaña a engañando. funcionarios e engaña a oposición. Pasamos a votación. Mira, podo falar. Bueno, bos días a todas e a todos. A ver, este punto de orde do día, un pouquiño remitíndome ao que decía Diego, aquí hai unha factura de 2000 e pico euros que está de decembro do ano pasado e o compromiso dese pleno foi en que se iba a demostrar os traballos realizados. Bueno, eu non dudo que os teña feitos ou non, o que queremos é velos. Nós non temos acceso a todos os expedientes do Xestiona e vós comprometestesvos dentro do goberno a darnos acceso aos traballos que había nese mes. Meses despois apareceron facturas pagadas a esta mesma persoa, a esta mesma empresa, non? Creo que en febreiro, marzo ou algo así xa estaban pagadas. E xa daquela xa as vimos. Quedaba esta pendente e creo que quedaba unha de xaneiro, que agora non me dou conta se está ou se non. Nós o único que queremos é que nos dedes esa información, esa relación dos traballos, simplemente eso, non estamos pedindo outra cousa. Se retiramos un día e vimos aquí 10 meses despois e seguimos ca mesma argumentación sin traernos a relación dos traballos feitos en decembro, que pretendedes? Que imos a votar a favor desta factura? A ver, non fai falta nin sulfurarse, nin poñerse de malos modos, pero o que non podemos é permitir que se nos tome a pitorreo a calquera dos que estamos na corporación. Entón, se traedes esa relación ou nos dades acceso ao expediente, podemos comprobar os traballos realizados nese mes, pois poderemos aprobar a factura. Mentres tanto, a nosa postura dentro do BNG vai ser volver a retirar a factura para que se poida pagar a outra. É o único que vamos a decir neste punto, pero o que non pode ser sempre con a mesma volta, sempre dándolle voltas. Os asesoramentos poden ser telefónicos, poden ser verbais, pode ser como queiran, pero teñen que estar reflexados e teñen que ter constancia en algún lado. E nós queremos velo, porque ti podes sabelo que te asesoraron 30 veces por teléfono, pero nós non o temos por que saber. Nin o sabemos. Entón, tens que reflexalo en algún lado e darnos probas de que ese traballo está realizado. Unha vez teñamos eso, poderemos aprobar. Se é un asesoramento, será para todo. Non será solamente para a parte dos contratos que se dan Para o que queiras. O asesoramento que necesites para o que queiras, se está ben feito e está justificado, nós podemos aceptar que está ben feito e que está justificado e podemos aprobalo. Pero mentres non sexa así, non imos facer. Nese pleno é verdade que se retirouse a factura e adoptouse o compromiso de que se iba a solicitar un informe cos traballos realizados nese mes. Eu, personalmente, miles de veces solicitei ese informe. Ese informe eu non teño constancia. Si mandaron algunha vez un informe tal, así algún traballo, pero nunca firmado ni nada. Eu non teño constancia dese informe. Si é verdad que os asesoramentos poden ser verbales, escritos, tal, tamén era verdad que tiñan que vir todas as semanas ao Concello. A verdad, eso botaba en falta. Solo viñan por determinadas cuestións. Bueno, entonces esa factura é mellor retirala para poder pagar a outra. E que sí que aporten esa factura, que aporten ese informe solicitado. Si nós propoñemos que se retire a factura, senón se vai a votar o mismo, porque temos que votar. Poder pagar o servicio veterinario. Respecto a isto, Mari Carmen, que sabes perfectamente o traballo que fixo este. Eu sei perfectamente, eu sei que pedimos un informe, o informe non chegou. Que sabes perfectamente que este señor veñen aquí varias veces.
Sí, solamente tiñan que vir todas as semanas e solamente viñan, acórdome dunha vez que foi polo contrato do IDAI, que eu non estive nesa reunión, que chegaron de sorpresa, tiñan que vir esa semana para asesorar, non viñeron, chegaron de sorpresa ás 12 da mañá, estiveron no teu despacho, portas cerradas, das 12 da mañá, unha chea ás 2:30 que estaban ali. Ese día sí viñeron. Bueno, Polo contrato do IDAI, porque viñera aquí unha empresa. vou te algo máis. Con respecto ao proxecto de IDAI, se non son estes señores, perdíase subvención. Porque se este señor non redacta o proxecto, se non redactan os pliegos como redactaban os pliegos eles, pois o tema como estaba, sabrán o que ven, que estaba na parte económica. É como estaba. Dá unha explicación como estaba o tema. Tamén é verdade que se falamos do IDAI, tamén hai moito que decir. Despois, ao final, a adjudicación foi recurrida, chegou tal, a adjudicación foi recurrida, presentouse un recurso e sacouse mañá. Iso tamén dá moito que pensar. E a mí que me quer dicir como Nada, non quero decir nada. Eso, mira, vamos a ver. Só estamos falando desta factura. Eu considero que se debe, que sí, eu soliciteille personalmente por email ese informe. Sí, en todo momento mostráronse receptores de que iban a mandar ese informe, pero o informe eu non o teño. E Ricardo, estabas aquí, como estábamos todos nós. Sí, eu sei que tal. Perfectamente todo o traballo que dice así, pero, a ver... Porque ti manejabas como... Sí, pero se quedamos nun compromiso, Luis, se quedamos nun compromiso de facilitar, de decir, pois ese mes fixeron tales traballos, que traballo costa que manden un informe dicindo, pois sí, fixemos isto. Ou nada, tamén é verdad que un pliego, pois ao mellor ese mes, un pliego podese facer nun día, podese facer nunha semana, podese facer nun mes, ou nese mes tampouco non se fixo nada. Eu sei non dai proxectos do IDAI con valor moi similar a isto, que valeron máis caros co asesoramiento que están cobrando eles. Bastante máis. De algún efecto que fixar esos pliegos. Así que entonces non tiramos aquí tema para el bolso. Pero retiramos as facturas, está retirado. Hai que votar o retiran xa vostede. Sí, retiramos. Desde aquí. É unha, está poñendo unha emenda ou sí. Se retirades todo o asunto, pues nada, xa está retirado. Modificades o punto, entón tedes que votar a modificación. Votos a favor? Da factura de veterinario. Queda aprobada por unanimidade a emenda de retirar a factura de Cargas e agora tedes que votar a aprobación da outra factura. A factura é o 759 e a transferencia de crédito o número 11 2020. Tens que votar. Está dentro do mismo punto. A ver, votar. Sí, a ver, dentro do mismo punto. Dentro do mismo punto. Dentro do mismo punto tens que votar a aprobación da factura. Votos a favor? Por unanimidade, sí. Ahora pasamos al último punto. Expediente 759, que va a transferencia de crédito número 11 de 2020. Votamos la urgencia, votos a favor. Mireia, te lo palabra. Vale, para la transferencia de crédito número 11 de 2020,
para poder pagar as facturas pendentes de pago. As partidas, ainda que vexades importes de 8.000 euros, bueno, perdón, 44.500 con 40 euros, son varias facturas que caen con a partida, non é que se paga unha por ese importe. Non sei se... No, que facturas son as que nos digas? Porque non, aquí non se explican na documentación que aportastes, non se explica a todo que vai repartido estes 46.000 euros. Mira, hai facturas para materiais de COVID, hai as mamparas, aportes de servicios sociais, temos a redacción de proxectos tamén, facturas de EDEL, un pouco así, de todo como había partido. E non quedan máis facturas pendientes, dado que vostede é responsable xa de economía, pero eso, non queda ninguna factura pendiente, vamos ter que ir a outro expediente extra de crédito, de transferencia de crédito, agora estamos no número 11, non queda ninguna factura pendiente por aí que non teñan, que estean xa sin consignación. Estas facturas en concreto son todas del capítulo 6 y son facturas que han quedado a lo largo del año hasta fecha de ahora. Han entrado en intervención y que no tenían consignación porque son del capítulo 6 y luego son un poco prorrogadas y se ajustaron a nada. ¿Vale? Entonces, a fecha de hoy, lo que es gasto de capital, o sea, el capítulo 6, no hay ninguno que vaya a quedar fuera de esta transferencia, lo que esta en tramitación que vaya a entrar aquí a final de año no lo sabemos. De gasto corriente tampoco, a día de hoy estamos introduciendo las facturas, de intervención, a día de hoy sigue habiendo crédito en las partidas. Hasta se ve, cuando entren estas últimas facturas, que crédito hay y se va a hacer una transferencia. En todo caso, insisto, que no se prorrogaron y que estas son facturas del capítulo 6. No son facturas corrientes, de gasto corriente. Son del capítulo 6 y son facturas de señalización, la secadora de la guardería, contenedores, las mamparas y las puertas de servicios sociales como el tema COVID. Son facturas de tipo de EVE, también hay antivirus, equipos, facturas del capítulo 6. Pero de facturas de COVID ainda hai facturas pendientes de pago, non? Bueno, las que están para pendientes de informar para aprobar, que yo creo entender, o creo recordar que son del mes de septiembre, estamos en octubre. Como bien sabe, hay 30 días para presentar una factura y 30 días para pagar. Pero, como ustedes saben, que creo que ainda siga habendo partidas sin consignación, sin presupuesto, que non van poder pagar as facturas que teñen vostedes aí en intervención. Bueno, las que están en tramitación, ya le digo que no lo sabemos aún, que están recogiéndose de casos. Ahora, las que están pendientes de informar tienen consignación. Porque las que no tienen consignación son estas, de capital, que las traemos aquí. Nós o que votamos de menos é que, por lo menos, debía aparecer a relación, non o montante, a relación das facturas de todos os proveedores, de onde vai destinado estes 46.000 euros de... Sí, son 46.000 euros. Sí, estes 46.700 onde van destinados. Repartieronlas así, pero creo que a oposición non sabía ni se iba para COVID, ni se iba para pagar barreras de seguridade, ni se van para tal, que estamos aquí preguntando o outro día sin de casualidade. Aquí traen as cousas como se foran tapadas e nada máis. Temos conocimiento que hai facturas presentadas aquí, que por eso lle estaba preguntando se teñen consignación ou non. Hai poucos días que pagaron facturas de desbroce, pagaron unha de 18.000 euros, pagaron outra de 11.000, e creo que hai facturas pendientes de pago de 6.000, 6.050, 8.400 e 17.000. Teñen consignación para poder pagar esas facturas? Pero vamos a ver, ya le comentaba... Se están presentadas aquí, por que non se trouxeron hoxe tamén para reconocer? Ya le comentaba hace 10 minutos que en intervención tenemos constancia y hemos informado acerca de 2 facturas. El resto de facturas yo no lo sé. Eso lo dicen ustedes, yo no tengo conocimiento de ella. Cuando llegue el momento... Usted no tiene conocimiento cuando están presentadas aquí. Usted, señor Otero, perdón, usted, señor Otero, non se mete por funcionario. No. Usted non me engañou aos funcionarios. Mire, vostedes, señor alcalde,
pretende mentir, engañar aos funcionarios. Aquí Pretende os funcionarios mentir saben todo e engañar perfectamente. aos traballadores, como fixo outro día no pleno. Pretende mentir e engañar a oposición. E pretende mentir e engañar como non, aos proveedores. Os proveedores queren cobrar. Queren cobrar, non queren botar 6 meses ou 7 meses sin cobrar. E hai algúns destes que teñen os traballos feitos, algúns destes que teñen os traballos feitos, e non van de poder pagar. E non lle van poder pagar. E depois van nos chamar para reconocerle. Ou igual van a quedar, dicir, que non presenten a factura e traen a para o ano que ven. Iso é o que vai a pasar. Segregación de contratos. Tamén. Sí, vostede é parte de responsable tamén desas facturas. E da segregación dos contratos. Eu se lle contan por detrás, o cae o Non me teño que contar nada por atrás. Hai facturas presentadas aquí xa. Hai facturas presentadas. Están interventora máis 3 están con ela. Por eso preguntamos por que non se trouxeron, porque non as meteron tamén aquí hoxe. Porque dentro de poucos días, e lle queda máis remedio que volverlas a traer aquí ou de non dicirlle, devolverles a que as trae por ano que ven. Pero, un momentito, perdón, vamos a ver, en esta transferencia de crédito, todas las facturas que hay son del capítulo 6. De las que usted está hablando, no están aquí. Efectivamente, pero las pudieron haber metido, pudieron haber ampliado y buscar más. Dentro de un mes o 15 días nos van a venir ya con el número 11, perdón, con el número 12, ya. Bueno, ya le comenté que aquellas facturas que no tengan confirmación presupuestaria para un reparto suspensivo con insuficiente de crédito intentando... Correcto, eso estamos de acuerdo, Entonces, ahí ya será cuando ustedes, entiendo, que podrán tener ahora mismo de intervención de la constancia de dos facturas que se han aprobado y que tenían consignación. Estamos de acuerdo, ahí estamos de acuerdo, estamos de acuerdo en eso y estamos de acuerdo que también que aquí falta claridad en la presentación de estas 46.700. Sí, porque es la transferencia de crédito, no la aprobación de las facturas. En todo caso, cuando se haga la operación de aprobación de las facturas, pues, lo vamos pertinentes, lo haciendo encima, pues, pero vamos, esta es la transferencia de crédito, no la aprobación de las facturas. Las facturas sí hay que Xa, eu entendo o que diste, pero que nós chegamos aquí 11 importes ou 12 importes que non sabemos onde van. Entón, nós non temos a información necesaria para tomar unha decisión, para adoptar un pleno, se votar en contra, a favor, a abstención. É dicir, nós sabemos que isto vai para o capítulo 6, pero non temos conhecimento das facturas estas, do gasto que se fixo en estas cantidades todas. Entón, na condición que se está, que levamos dicindo moito tempo, que está de estrés frente a unha oposición de 13, non quedaba de menos, pola vosa parte, unha relación aquí no expediente, onde conste, pois todas as facturas que se van pagar con estes 46.717 euros. Está fora do resto do que está dicindo Jesús. A ver, é que é eso, outra vez, pero tráese a medias. Eu non digo que o expediente estea mal, pode ser que o expediente este ben, pero non quedaba de menos. É dicir, por reflejar unha simple relación de gastos para onde van estes, non sei se son 8 facturas, se nestas 11 cantidades pode haber máis facturas, pode haber menos. Dá a sensación que ti dudas de intervención. Non, Bueno, Luis, por favor. Eu quero saber que se gasta, nada máis. A labor da oposición, Luis, é fiscalizar. Entón, nós temos que saber onde se gastan. Entón, eu a mellor estou totalmente de acordo con estes 12 importes que aparecen aquí, ou a mellor incluso fora máis en algunhas partidas que gastará de máis, pero nós queremos saber que se gastaron estes cartos. É dicir, se isto se trae a votación ao pleno, o pleno ten que ter toda a información, non pode ter a información a medias. A información ten que estar... Eu non estou dudando, volvo a repetir, non estamos dudando deste gasto. Pero nós temos que saberlo. É dicir, porque non queda máis. Aquí hai 3 documentos. Pois un cuarto documento, relación de facturas para a transferencia de crédito 11-2020. Pola vosa parte diría moito. É non chegar aquí a estar preguntando ou estar mareando a interventora. Oye, de que son estes 8.700, oye, de que son estes 12.000, de que son estes 1.700, de que son estes 650. E que quere ver todas as facturas que hai para pagar agora? Unha relación, Luis, unha relación do que traes ao pleno. Eu quero ter toda a información. E ti tens que dar. Se non traigas ao pleno. Intervención, te estás poniendo completamente todo o que ten intervención. Non sei de que... No, desto, do que ven a pleno. Eu teño que ter toda a información do que ven a pleno, non a mitad.
Eu aquí teño a mitad. Ti dame o resultado final, eu quero ver tamén, non quero só ver o resultado final, eu a miña labor de fiscalizar e saber en que empleastes estes cargos. Dá unha sensación hasta que quere ver os contadores que están 40 KLC. Dá unha sensación de máis. Vendo todo isto, é que que vexa personalmente. Que non quero entender é imposible explicar. Luís, eu creo que está claro. A ver, nós o que non podemos é chegar. Hoxe xa levamos unha semana, xa a semana pasada entrou esta transferencia, pero a semana pasada era un pleno extraordinario urxente no que ao día seguinte aparecía unha relación de 12 partidas, non? De 12 partidas, hasta 46.000 euros. Non sei, na noite eu creo que non nos dá tempo a ver as facturas porque unha, que os traballadores aquí non están, e as traballadoras, entón, nós o que che pedimos, xa che pedimos máis veces, que cando haxa que traer unha transferencia ou que sexa un recoñecemento ou que sexa que non lo digades con tempo, que nos enseñedes a relación de facturas. Independentemente de que haxa outras facturas pendentes, como decía Carmen, eu que sí que che digo é que estamos en outubro, logo empezamos un ano novo e hai que facer un presuposto. Porque senón o ano que ven vamos estar outra vez na mesma. Vamos estar facendo recoñecementos constantemente, modificacións, transferencias, etcétera, o que conleva máis plenos extraordinarios, e iso supón unha carga para as arcas do Concello. E iso non é máis que falta de planificación, que é o que levo dicindo sempre. Falta de planificación, falta de organización e falta de experiencia, seguramente. Entón, o que che pido é que, sobre todo, te centres nos presupostos. Non podemos estar cos presupostos prorrogados outro ano máis, porque senón temos que estar constantemente modificando todo. E improvisando. Se nós ocultamos ahora mismo que a intervención ten as partidas e ela recolle o diñeiro das partidas de os que ten o diñeiro... Pero ti non eres consciente que se fai un presuposto lle será máis fácil a intervención poder levar o seu traballo ao día? Que se entende perfectamente. Ademais, quedou de facelo, eu creo que dixeron en setembro, en outubro, que tería os presupostos. Creo que nos dixeras sobre estas datas. E fai meses que me estás dicindo, estámoslo mirando, bueno, pero que non se trata de que mires ti solo, que está de estrés, Bueno, pero primeiro terás que mirar o crédito que tens para empezar a... Xa, pero que levas un ano e pico mirando a ver o que hai. Bueno, nós mantemos a mesma postura que as outras duas partes. Debe constar unha relación de facturas porque senón con estes importes non sabemos a que se refiere ni nos costan os gastos para votalos. É que por facer desa maneira parece que intentades ocultar algo cando seguramente non é. Seguramente non é. Non digo que sea. Non digo que sea. Eu non tenho que Aí era o que quería chegar, que ao final pensabas que se vos oculta que non se vos está ocultando porque vos viñestes a semana pasada anterior e que se todas as facturas que hai aquí. Entón, a mí parece ben perfecto, sí. Viñestes por aquí, temos constante que viñestes e vistes as facturas que se van a pagar en estes partidos. Destas non. Sí. Eu os que viñen en Vale, non sei se viñestes, sí non viñestes, pero sí que viñestes e vistes todas as facturas que hai. Entón, eu que digades parece perfecto, pero que consecuencias para as vosas accións. Vale. Non, consecuentes podemos tener vos para vos. Eu non teño constante. Vale. Entón, bueno, pero agora vai o partido deles. Entón, a próxima, cando se sale, hai que ver os pais. Unha vez que viñeste ver, e foste a vosa intervención, xa sei perfectamente, e non vou negar nada, absolutamente nada. No cual quer decir que sobra algo, pois se diría. En ese sentido, ten moi pouquinho que decir con respecto a isto. Eu teño todo o que decir que eu non sei realmente o que vai nesta campaña. Pero alguén me pergunta. Alguén me pergunta. Bueno, pues está. Pues Eu vim a preguntar, eu vim a preguntar a relación non se me deu, sí que se me explicou así por encima, sí que se me explicou por encima. E nada máis, e o que non preguntou non se me explicou. Correcto, aí está, Non, é que está. Correcto. Usted pode vir indicando que non hai nada que ocultar. Efectivamente.
Todo lo que tengo Nós entendemos que isto non son as formas de proceder para as cousas aquí, porque estaba moi fácil de explicar a relación de que vai cada importe, e algo que sí que se me dixo, pero non se me deu relación de algunhas cousas, nada máis. Eu creo que nadie negaría a usted a relación da factura. Nadie. Eu creo que usted foi mirar a factura e alguén non ali. Eu tomo a nota de todas as cantes fixo. Non tomei nota de nada. Será contra usted, que toma nota. Que vai aí. Bueno, pasamos a votación. O último que podo decir é que para próximos recoñecimentos, transferencias e demais, agradeceríamos que se nos traslada a relación de factura. Bueno, paso a relación. Ahora, a ver, esta intervención, vou pasar a intervención cando queredes. Vou falar nun exemplo persoal. Eu teño o tempo moi limitado para poder votar aquí máis de media hora polas mañanas, que é cando está aberto. Entón, se non se nos facilita este acceso, o lógico é que non poidamos apoiar. Só estou pedindo que se nos facilite o traballo e a labor de fiscalización, que se nos pasen as relacións, para despois poder chegar aquí e poder vir a pedir as cousas concretas. Como decías ti, para non molestar os funcionarios, precisamente. Pedir as cousas concretas e non andar facendo preguntas que non teñen sentido, que incluso ás veces non sabemos moito por onde tirar para poder concretarlle ao funcionario que nos toque falar con el o que queremos. Entón, por favor, o que lle pido é que nos facilite estas relacións cando meta estas partidas. E as facturas. Un dos temas é que no abaixo é que podes a intervención e podes pasar ali a preguntar a de facturas e agora mesmo decís que non sabes que facturas van. Se tens intervención estás preguntando, sabes que caras van. Bueno, votamos. Luis, a ver si simplemente engadir, que habéis perfectamente antes, pero gustaría engadirlo, de que tens que ter consideración con la alternativa de goberno e con a oposición. Porque o noso tempo estando fora do goberno, ele é moi limitado. Pero o tempo limitado de todo. Aquí todos queremos facer. Desculpa, Luis, pedimos a relación de facturas, da relación, seleccionamos as que consideramos que queremos ver a factura detallada, e iso leva tempo. É dicir, chegamos aquí ás 9 da mañá, ou ás 9 cuarto, e a mellor estamos unha hora ou dúas, ou ás veces máis. Está rendendo ben, sempre estamos ao final, estamos roubando tempo de por exemplo, un carro, pero estás a traballar aquí, facilitades estas relacións, más de 30.000 euros en facturas. Hay 30.000 euros en facturas, a veces de 30.000 euros. Aquí tenemos usted. E xa sabes, con probas, xa sabes que foi o que se fixo, lo que dicen aquí. Non hai cosa máis que eso. É simplemente outro temporada que tenemos traballadores, porque o que vienes aquí non só estamos perdendo tempo, sino tamén o tempo temos todos como temos. Hai algún problema que dedes explicación de, por exemplo, a de 8 de toda a relación que lo vades aí, desos 42.000 euros que digades o detalle aquí públicamente a que van? Destinadas a 8.773, a que vai? Esto va a la partida 150 a 6 previsiones, que corresponden 2, 3, 4, 5 facturas. ¿De qué son esas 5 facturas? Bien, bueno, aquí ahora mismo tengo la relación de las facturas, pero en todo caso, viene el despacho y lo ven. ¿De qué son? Pero la relación, ¿qué ponen? ¿Qué ponen? Interventora, usted nos tiene que dar la información. Si estamos preguntando de qué son, nos tiene que decir que es su obligación. A ver, sí, pero yo no la estoy preguntando. Dígaselo aquí al pleno también, que no lo sabe. Es que sabe la relación de los 8.773 que relación. Yo mismo aquí no me puedo acordar de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 y así hasta 20 y pico facturas del concepto de los 25. Es imposible que me acuerde. Ahora bien, también estoy diciendo que no al despacho, igual que vino ayer, y las ve igual que las vio ayer. Pero le estoy preguntando para que lo diga aquí públicamente, interventora. No puedo decir que la factura de 1.155 euros corresponde a la porque no lo recuerdo. Ahora bien, esa factura está en el despacho. La del 7. Pero vamos a ver, está diciendo claro.
Estamos esperando, non che está dicindo claro. Sí, sí. Vai con despacho e vai ali que che... No, pero quero que o diga aquí para que se enteren os da oposición tamén, os outros membros. Vamos a ver, queremos saber a dos 8.000, queremos saber a dos 12.000, queremos saber a de 1.700, queremos saber a de 651, queremos saber a de 8.330, queremos saber a de 7.925, a de 799, a de 449, a de 5.409,12, a de 1.503 e a de 2.530,47, en total 46.700 euros. Está tan difícil explicar eso, no hay relación. Usted está hablando de saldos, ¿vale? Porque aquí en estas partidas hay saldos. Estos saldos están conformados por una serie de facturas. Yo no me puedo acordar ahora mismo de las 25 facturas que están en el expediente. No me puedo acordar, pero de verdad, invito a cualquiera de ustedes a que vengan al despacho y yo les... Pero ya debía estar metido aquí, interventora. Usted duda de esa factura. Otra vez. Pero yo ya digo que no me puedo acordar de 25 facturas, el concepto de las 25 facturas. Intervención ten máis que facer que está pensando nesta familia. Ten que dedicarse ao seu traballo e cumplir o seu traballo, é o que está facendo. Entonces, estas facturas, cando usted teña unha duda, vai ali e pregunte, ten duda dela? Mire, eu creo que as dudas estás plantexando aquí, non, Carmen, non creo que sexa un ataque hacia ti, ni moito menos. Pero si eu vou preguntar ao alcalde se pode traer esa relación agora mesmo aquí ao pleno, que eu creo que é o que están pedindo. E falalo e presentalas aquí, diante de todos. Eu creo que é no momento no que hai que, se hai estas dúbidas entre todos, creo que é o momento para falar e presentalas. Eu entendo que o despacho, sí, pero agora mesmo estamos no punto no que hai que aprobar esta transferencia e hai certas dúbidas, entón, pois... Pero vos vistes esas facturas? Pregunto. Nós non. A min enseñoume Carmen o xoves pasado algunhas facturas por encima porque foi xusto no momento, porque era un pleno extraordinario urxente no que non tivemos tempo de vir e Carmen enseñoume no momento as que puido. Serían 5 ou 6, verdad, Carmen? Eu non tive tempo, vin outro día as carreiras donde Patricia a pedirlle dúas cousas e tiven que marchar. Que traiga a relación aquí e podemos las ver todos. Eu creo que é o único que está pedindo, bueno, e vemos lógico que se pidan e que as vexamos. Son 46.000 euros que non son 5 euros. Sí. Eu creo que a responsabilidade é súa, que isto xa se lle pideu varias veces, de feito acórdome unha proposta do Partido Popular pedindo estas relacións de facturas nas que nós, nese momento, votamos en contra desa petición do Partido Popular. Por qué? Porque era algo que levábamos pedindo moito tempo, nunca se fixo e adquirimos o compromiso do goberno en que se nos iban facilitar sen ter que aprobar esa proposta. E ainda a día de hoxe estamos agardando esas relacións constantes cando chegan estas transferencias, cando chegan modificacións e demais, en relacións de factura. Entón, pero se vos vienes aquí e falas con intervención e vos falas con facturas, non sei como sí, sabes todo. Pero nós vimos, en canto podemos vimos e falamos con ela. Pero, tirate conta, a semana pasada isto apareceu nun pleno extraordinario urxente ás 2 do mediodía e ao día seguinte era o pleno ás 9. Eu vin ás 8 da mañá aquí, estive falando con Carmen, enseñoume varias facturas, pero non dá tempo material. Estas son las facturas. Las facturas están en cabecera. No hay una relación todavía elaborada al efecto porque no se está autorizando. Sí, porque é unha transferencia. Estas son las facturas. Sí. ¿Quieres ver o leo? No, leas. Sí, leo para todo. Saber o importe máis de quen son? Vale, En parte é que foron, que son... Vale. Que foron designadas. Vale, mampara de cristal laminado, que era como comentaba antes, 1.349 con 45.
E cando foi? Eso que é na primeira relación. Sí, Vale, nada, 150. Trabalha aquí, a esta hora 9:20, 6:22. Vale. Vale? despois a porta do pasillo de asistencia social, 1181. Esta tamén vai a 9:20, 6:22. Vale, estas son as redacción dos proxectos de Villa da Campa de Rodaxe da Rua do Centro Médico, o Camiño Tirabá, o Camiño Carballar e Cumeiro, 1512,50. De que partida é? 150, 627. Aquí, redacción do proxecto? Dos proxectos do plan de Sí, do Camiño Centro Médico. Despois, a redacción do proxecto do Villa da Campa de Rodaxe dos Camiños de Antedelle, a Contiña, na parroquia de Larazo, 1815. Ahora misma partida, 150, 627. A redacción do proxecto de Villa da Campa de Rodaxe do Camiño de Larranza, tiene 74 celular de Uteira, 1911,80. 150, 627. A redacción do proxecto de acondicionamento da pista Navaja Cumeiro, Campo da Festa de Cumeiro, 1755. Lo mismo, 150, 627. As barreiras de seguridade do guarda-mela do medio, parroquia de San Pedro de Losón, 3.455,76. Tamén hai que a colocación da barreira simple con poste de 2 metros. Tamén Trabalha 453, 625. Vale. Eso son barreiras, perdón, De seguridade. por valor de 3.700 e por valor de 3.455,76. Despois están as facturas de ERE, que son para os procesadores informáticos de todos, 651,68. 135, 626. Despois, aquí a adecuación do alumbrado existente nas Islas de Grés, que son 1.766,60. 920, 626. Despois, o disco duro interno aquí para o servidor, 2.412,38. 920, 626. O equipo de respaldo para o servidor máis o antivirus 1530,13. Bueno, neste caso foron non sei se compraron os 2 ou 3 portátiles por tema do COVID para as áreas de secretaría e máis de redacción. Neste caso é un deles que é 997,60. A redacción do proxecto de 3 camiños na parroquia de Cervexa, a mellora da rede de camiños da zona da conciliación parcelaria de Buxán e Insua, 1778,70. de que ao partida é iso? É a redacción do proxecto. Sí, que era 150 agora Eso que lo deixamos de hacer. barra 628. Sí, 150, 627. Vale. Por valor de, perdón, De 1778, 1778,70. Vale, aquí é tamén con servicio a potencia de protección de vatios, pode ser duración de batería, se plena carga en caso de apagón. Sí. Isto foi porque un día se nos foi unha tormenta por todos os ordenadores. 1766,44. 920, 626. Este é o outro portátil que vos comentaba, máis o antivirus, 2.247,61. O equipo de sobremesa máis o procesador máis unha adaptadora HDMI 3
371,36. Perdón, 449,35, perdón. Esta vamos igual, 9,26. E outro portátil, máis tamén o licencia anual, bueno, máis o antivirus, 1117,80. Despois do equipo i3, o procesador e sensor, a licencia Windows 10 profesional, 538,58, perdón, 651,78. Despois era un contenedor verde que facía falta máis un contenedor de 800 ml verde con boca, un total de 7.935,50. Estaba a 1,621,625,12, ¿vale? ¿Te quieres controlar? Para usuarios. Bueno, ten un bueno, son dos. É un verde e os usuarios. Despois, barreiras de seguridade composta de 2 metros de alto cada 4 metros, colocación da barreira simple curvada composta de 2 metros, unha colocación de abatimento a terra de 4 metros, un sinistro e colocación en cola de retorno, 1.374,56. Vale, 453. Vale. Despois tivemos que comprar unha secadora para a guardería porque non lo mandaba a Xunta polo tema do COVID. Foi un total de 449 euros. Despois un soplador que lles facía falta arriba, 799 euros. Arriba, ¿dónde? Para arriba, ao campo. Bueno, despois para traballar. Despois, para a piscina, para a piscina, un limpiafondos, un dosificador de cloro, o motor, o pulsador da ducha, máis un tapón, 1.503,30. Acabamos. No. Aquí falta una factura, perdón, que ayer en el despacho me comentó usted que había que verla y yo la bajé a la técnico de urbanismo para preguntarle por esa factura, porque esa factura es bueno, para quitar la presión del abastecimiento, se va a hacer una ampliación del abastecimiento de agua a unas viviendas. Tienen que quitarle presión a ese abastecimiento, entonces se compró no sé cómo se llama la máquina, ¿vale? La cuestión es que ayer en el despacho, cuando usted me comentó, oiga, que hay que ver si lo tiene que pagar o no la empresa, yo bajé precisamente para hablar con la técnica de urbanismo que mirara efectivamente si en el contrato se estipulaba que el mantenimiento o la ampliación a quién podría pagar. Ella quedó en verlo, por eso la factura no está aquí. Es una factura de 5.409,2 y corresponde a la partida de 1.612,2. ¿Vale? Si quieren, bajo la mención y se la puedo preguntar, pero llamaré cosas para que la vean. Pero la factura que falta en esta relación, perdón, no me acordaba, la tenía abajo porque la está viendo la técnica, ¿vale? Vale. Para ver si eso entra o no entra. Habría que verlo, pero ella cree que... O sea, que para a red nova que se fixo ou era xa para asistente? Que era para a red nova, se é unha válvula de reductora de presión, que é para a red nova que se fixo ou é para a red xa existente que había? Está falando de Bogaño. De Bogaño, pero para a red xa que había anteriormente ou é para... Nova, porque ten unha presión de, creo que 11 kilos de presión, entón despois os kilos non é capaz, non aguanta nada, porque hai que meter unha reductora de presión. Sí, en todo caso, la técnico me comentó que había un informe cuando fuera el nombre de aprobar las facturas, conforme a quién corresponde el del contrato y de la obra industrial, o sea, del trabajo que sea, tiene que corresponder. Pero por eso con esta factura no estamos perdiendo, sino abajo la técnica. Con todas las facturas, como pueden ver, es la iglesia. Bueno, pois moitas gracias por presentalas. O que me dudo desto, que as fotos a ver arriba,
Temos agora mesmo repasando facturas, agora mesmo aquí o tempo tamén temos todo xusto. Bueno, votamos. Votos a favor? Votos contra? Abstención? Queda aprobado. Tres votos a favor. Expediente 167. Este é o proxecto técnico de, estamos falando de rodaxe do camiño de Vilar Roqueira. Deste proxecto estamos comentando isto. Sabemos perfectamente vos que esta é unha obra máis que necesaria. É unha obra que xa na continuación deste camiño o goberno do PP se fixo unha actuación no inicio, esta é unha continuación dese inicio. Sabemos que é máis que necesario, como hai tantas cousas necesarias en todas as partes. E sabemos perfectamente que é un acceso que nos está dando de Brocos a Cruces. Que falábamos tanto dos comercios, que Brocos consume prácticamente podes decir que son veciños de Cruces, que está moito en Cruces. Incluso veñen os nenos de Brocos, veñen a Cruces, aos colegios, veñen xogar a Cruces, que decir, Brocos prácticamente podemos considerar que que son vecinos. No cual, eu vexo que este proxecto é máis que necesario. Eu penso que normalmente que aquí temos que pensar que os camiños temos que pensar así, e eu penso que non é así. Os camiños non son ni do Partido Popular, ni son do BNG, ni son do PSOE, ni son de Xuntos. Os camiños son dos veciños e as subvencións son para veciños e non se poden perder nada, non podemos perder ni un céntimo, e o necesitamos todo. Eu penso que é máis que importante todo o que sean este tipo de obras sacalas para adiante e non perder ni un céntimo. E repito, os camiños son de todos os veciños, que non son nosos. Eu aquí pido-vos a vosa parte que vos corresponde e a vosa renunciar que vos corresponde que teñades moi en conta isto, que é moi necesario. Sabemos perfectamente como está, que estamos na situación, son obras que se fixeron hai moito tempo. Incluso esta obra me pediu o amigo BNG. Entonces, aquí tamén pediron lo cual... Pero xa ya pedimos ao Otero tamén, cando estaba. Pero a Otero pediste ya, pero non fixemos caso. Non fixemos caso a isto. É máis que necesario. Non dou máis explicación porque sabéis perfectamente vos a necesidade que temos. Sí, entonces, por respecto a isto, eu doulle a palabra a Maricán que algo decir. Temos a palabra nos. A palabra vai de menor a maior. De maior a menor. Bueno, pues que mirar ben os datos, pero aquí por unhas bases que tedes aquí. Igual, se quero falar. De que non temos ningún problema se quer falar, ela vai de maior a menor. O único que vou a decir que é verdad que é unha obra necesaria, como todas son necesarias. É verdad que se meteu esta obra, meteuse neste proxecto, que, bueno, que como sempre, bueno, pues, si é unha obra que foi pedida por BNG, tamén é pedida por min, por todos, pero, bueno, que é unha obra que foi feita, o proxecto foi feito, bueno, sacado da noite para mañá, foi feita polo señor alcalde, solicitado, encima da mesa puxónolo a nós, bueno, é verdad que se ten que facer, eu vou votar o que votei nos últimos plenos. A ver, Maricán, non podemos decir que non estou gañando porque ti estabas aquí cando se fixiste o proxecto. Sí, eu vino cando estaba feito. Como a todos os proxectos, este proxecto ten servicio feito. Sí, xo sei que ten servicio non se fixo tamén. Pero xo sei, pero como a todos os proxectos aparecían encima da túa mesa.
no proxecto. Sí, por eso unha vez que aparecían, podía ver. Non pode absolutamente nada. No, a ver, Luis, unha vez que aparecían, unha vez que estaban encima da tua mesa, ou senón eu preguntaba, ou senón preguntaba a María José, verdad? Non que te falta preguntar nada, porque se chegamos todos. Sí, vale, pois é a tua palabra contra a miña. Eso é lamentable que preguntar. Bueno, vale. Bueno, Agora corresponde yo ao bloque. No, corresponde yo ao bloque. Vamos a ver. Señor Taboada, os señores membros dos tres que están representando o goberno, eu creo que hai que ter un pouco de decencia e un pouco de dignidade personal. Eu quero recordarlle que no pleno 27 de enero aprobouse unha moción cos votos a favor do Partido Popular e do Grupo Mixto. E incluso aquí esta moción era para do Plan Marco. O Plan Marco, xa antes foi no momento en que se leu a subvención da Xunta, nós collemos e dicimos, porque tamén este camiño tamén é necesario, porque vai desde Penagarfas ao cruce da Pomba, a Raíz, tamén é tan necesario como propoñen vostedes desde a granza xerixética hasta o cruce de Vilar do Ucero. Concretamente, están propoñendo o cacho vostedes que mellor está, e o que máis mal está, mirando polos veciños que queren que veñan aquí ao pueblo e todo, queda o cacho peor que transitable. Está, queda sin facer. Eso non ten nin fundamento. O mínimo que tiña que haber feito... O mínimo que tiña que haber feito, señor alcalde, tiña que haber, dado que aquí hai unha moción aprobada por todos os grupos, mayoritariamente, tiñan que haber falado con nós despois de dicir, oye, hai isto, que facer? E non que as mocións que nós presentamos, os camiños que nós presentamos, que son tan necesarios como que decíamos, son todos necesarios, pero aquí da señora os que vostede trae por detrás despois de aprobar os outros. O acordo que se tomou por maioría absoluta de todas non se representa ni se ten en conta. Nós vamos a seguir defendendo esta moción. Vai se ter en conta todo. Vamos a seguir defendendo todo aquilo que é necesario, está todo de acordo que temos que facer entre todos. Non queda máis remedio facelo. Vamos a seguir, porque entendemos que tamén os veciños que aquí lle afecta aos Salgueiros, e aos de Penagarfas, e aos de Raízo, tamén necesitan este camiño. E nosa obligación é cando daqui se acordou mayoritariamente que se iba a meter no Plan Marco, e incluso xa se daron as órdenes para que vostede redactara o proxecto e o encargara, e non o fixo. Trouxo outro que lle dou máis importancia, e o cual que non tiña que darlle importancia ao cacho que normal está, e mete a continuación do outro que é o que mellor está. Aquí está todo mal, hai que pasarlo así, está todo mal. Vos fixestes un tramo, ofrecendo a actuación, o a 8, a zona que foi, e a actuación, e as obras terás que hai unha continuación. Pois que eu sepa moito que esas obras fixo a súa empresa, se están mal, algo de responsabilidade tamén ten. O lógico sería haberlo metido todo da granza cinexética hasta pasar o Vilar do Ucero, hasta chegar ao final de todo. E non se meteus o cacho que mellor está, que non ten ningún... E logo o cacho que meteu os que cando empezou ali estaba moi malo. Pois estaba mal, empezamos por aquí, estaba toda. Mira que o rondo por aí... O cacho que encima era o que normal estaba. E o do medio era o que mellor estaba, e o final de todo é o que peor estaba. E aquí non se respetou o acordo. Nós vamos a seguir mantendo na mesma posición que nos mantuvemos no anterior preso. Porque entendemos que teñen tanta validez, teñen tanta calidade este camiño que se propuxo no pleno do 27 de enero e que se aprobou por maioría tamén. E creo que eso se debía respetar. Se non respetamos as maiorías os acordos que aquí se tomen, entonces vamos e pagamos. Bueno, como decías, claro que solicitamos, ademais solicitamos do xeito verbal, solicitou na miña compañera Beatriz da pista, pero que é o que está dicindo tamén Otero, que non solicitamos ese tramo, solicitamos todo o camiño. O que lle vimos dicindo desde que comezou con estes proxectos é que o único que fai son proxectos a remendos e a anacos. Non é remendos, están imitando... Sí, son os remendos, porque ao final, se realmente
o teu discurso está basado en que os veciños de Brocos tamén son veciños de Vila de Cruces, Sin duda. porque veñen aquí asiduamente, non sei que máis, e resulta que no proxecto o que fai é asfaltar un tramo, e o tramo que peor está, que xa temos dito nós tamén aquí en anteriores plenos, queda sin asfaltar. E para eso para nós son remendos, porque se hai unha subvención, unha axuda da Xunta da Deputación de onde sexa, pois será mellor acabar esos proxectos, pois o mesmo que ocorre co proxecto, deixeme acabar, por favor, o mesmo que ocorre co proxecto do ambulatorio, que di que o fai porque llo pedimos nós. Non, mire, nós non pedimos eso, nós non pedimos só asfaltar ou elevar a capa de rodaxe, pedimos eliminación de barreiras arquitectónicas, acceso a persoas con discapacidade, etcétera. En que momento se sentou con nós para ver o que realmente nós pedíamos? En ningún. Nin nese caso, nin neste, nin noutro. Para ver que opinión tiñamos dos proxectos. E ao igual que decía Mari Carmen, que ela atopaba os proxectos en riba da mesa, nós atopábamos 2 días antes dos plenos. E seguimos atopando. Entón, se sigue nesta dirección, pois, sabe na situación a que está con tres membros da corporación e depende de, pois, outros 10. Ese é o que pasa. Entón, cando non se falan as cousas, sobre todo cando non se escoitan aos demais, porque moitas veces falas, pero non escoitas, ou casi sempre, pasa o que pasa, que nos vemos apretados e quere apelar á demagoxia de que, polo ben dos veciños, vostede ten que escoitar aos demais, e atender un pouquiño as propostas dos demais. É o que ten que facer. Para despois poder chegar a consenso. Xa escoitei a vosa proposta. Non me digas que non escoitei a vosa proposta. No seu momento que pediste vos que era para aí, que era necesario. Que a nosa proposta, non, esta non é a nosa proposta. A nosa proposta era asfaltar todo o camiño. Se vas a un de Doceira, que queren unha dirección ali ao Quinteiro, e ten outra dirección roja, chegas ao límite, e agora nesta outra fase, sabes que é unha subvención. Vale, queda o tramo máis complicado dese camiño sin asfaltar. Cando podía telo asfaltado. Entón, un pouquiño de organización e de planificación. Pedinho antes con propostas, tamén lle pido con proxectos. Con respecto ao que falas ti, tamén falabas ti que mencionas aquí neste caso, o que vai no centro médico. O centro médico, que primeiro trae unha actuación do aglomerado, e por falar a actuación das barreras arquitectónicas. Pero parece perfecto, pero cando fai ese proxecto, o que ten é que sentarse, se vai atender a nosa proposta, terá que escoitala completa, e despois tomar as decisións que haxe que tomar. Se nós podemos chegar a acertar, díxeno en multitude de veces, que podemos coincidir hasta de 40 a 39 camiños, díxeno 1000 veces, pero o que ten é que escoitar as propostas para despois poder tomar unha decisión. O que non pode tomar a decisión é despois facer como que é o único que ten a potestade para decidir, cando non é así. É o único que lle estou dicindo. Digo honesto, e digo en todos os aspectos. Son 3, e deben escoitar, atender e propoñer, non impoñer, que é o que está facendo. Aquí non se está impoñendo nada. Levamos 3 plenos con 3 proxectos iguais. Se se está impoñendo algo. 3 plenos, se está impoñendo algo, se está impoñendo algo que vos estades pedindo, pois se me contáis esta disposición. Está ben que digas que os camiños son de todos, pero só queres levar os teus. Aí, só queres levar os teus. Son meus, non. Son meus. Pois os que estreamos, os que propoñemos non ven. Os camiños son dos vecinos. Os que propoñemos non ven. Son de todos, pero só veñen a pleno para aprobar os que decide usted. Os que presentamos os outros non ven. Dá a sensación que os camiños son nosos, que son do partido político. Pero por que non veñen os que propón o PP ou o BNG ou neste caso o BNG xa está proposto. Non están de acordo co proxecto? Non, está a súa proposta. Nós temos proposta o camiño, e vos aquí trae a súa proposta, non a nosa. Eu dixen, isto vai nin a súa consensuada con nós, que é diferente tamén. Nin a súa proposta consensuada con nós. Isto, pasamos a votación. Eu sería a miña explicación, vou desde a vosa. Eu votamos, ademais. Votos a favor? Votos contra? Abstencións?
que conste que non estamos en contra de que se faga, e díxeno 1000 veces, estamos a favor de que se faga todo ese camiño. Polo ben dos veciños, como di vostede, polo ben da veciñanza. Prefiro, por supuesto, que a lo que tes. E claro, que facer por fases. Se non fuera dinheiro para todos, se aparece todo xunto. Pero ese plan marco ten máis presuposto que o que vai aquí, non? Ten que ter, non hai máis que. Os votos a favor 3 e contra 2, abstencións 4. E por o voto de calidade do alcalde queda aprobado. Hai que dicilas todas porque o audio forma parte da... Expediente 2, 62. Este é a aprobación do proxecto técnico de mellora de capa de rodaxe dos camiños en Cedelle e Larazo. Aquí, podemos falar do mismo, quer dizer que este camiño o anterior goberno pois pedirin este camiño. É dicir, me pediron unha vez, en dúas, pedirin máis que unha vez. Entonces, se os camiños estos están pedindo e ver a situación onde están, porque a situación non fa falta que diga eu, vos sabelos, vos sabíades todos ali como están. Quer dizer que iso non é, este camiño prácticamente é intransitable. Está completamente fundido, un camiño que tiña que ten moita agua, e que a situación onde está, pois, é migrante. Non falta que diga eu, iso sabemos perfectamente como está, porque incluso eu podo aportar 50.000 cosas dese camiño. Vale. Entonces, se o temos como está, e vos mismo, e o prometestes aos veciños, eu quería os veciños, ou pideu, incluso o vosso pedaño, o pideu que lle fixará, que ven a veciños desa zona. Entón, se me lo pideu, pois eu he visto o sitio onde está, que se necesita, porque é unha situación complicada, que ten agua, pasa agua por encima del, pois, de cantidad, non é pouca, é moita. Que vos vou contar ao resto, porque vos sabéis perfectamente como está, millor camiño. María Carmen, ten a palabra. Creo que debemos ir de maior a menor, como sempre. No. O reglamento fala de menor a maior. Correcto. A ver, eu vou manter a miña postura é a mesma que no anterior pleno, hai 2 plenos. Eu creo que aí en Cedelle hai unha casa, aquí estive vendo, hai unha casa rectoral que está en patrimonio, se dice no informe da arquitecta que non fai falta o informe de patrimonio porque sería unha reparación de materiais de pavimentación, pero resulta que no que é no proxecto fala de este camiño ten tal, un tramo no inicio tal, e a continuación conta con firme desta obra mal estada, e proxectas a limpeza de cunetas, o bacheo, a construción dunha base desta obra e a construción dun firme de aglomerado. Se é a construción dun firme de aglomerado, eso non é unha reparación do material de pavimentación, entón consideramos que creo que se debía de pedir un informe a patrimonio e que mirase se necesita esa autorización previa ou non para facer esa obra. Este si foi un proxecto que eu non sei se estaba xa feito cando eu estaba no goberno ou non, eu non teño nin idea deste proxecto. De feito, creo que tamén se comentara no outro pleno que eu votara a favor dunha moción presentada polo Partido Popular que se meteran estes cartos do remanente do Plan Concellos do ano pasado, do Plan Concellos, que se meteran noutro tipo de obra, noutras carreteras. Entonces, eu considero que, bueno, tendo este problema con patrimonio, está aí patrimonio metido, tendo en conta que o Peixón está parado polas infraccións todas a patrimonio, pois que se debía ter en conta eso,
e debíase de pedir esa autorización. Vamos a ver, unha pavimentación que ten unha parte que ten esa horra, que vai botar Sí, eu sei como está a gestión ali. unha continuación que xa ten ese pavimento diante onde está a capilla, sai aglomerado ali. Sí, pero eu refírome á seguinte, que a seguinte hai ali unha pouca gravilla e aquí o que dice o proxecto é construción dun firme de aglomerado quente. A construción... Cando falas que ahora mismo de facer unha reposición de pavimento, non se está pedindo permiso, porque nós temos ali, temos algún proxecto que está recién feito, pegado ás iglesias, que, sin embargo, non se pide permiso con respecto á repavimentación dun pavimento. Quer dizer, que eso se tens que pedir permiso para meter un pavimento, que xo tes antes, de ir a capilla. Bueno, pero non costa nada... No, pero non costa nada. Non costa nada solicitar unha información a patrimonio, e así quedamos todos sin problema. O que non costa nada, quer dizer, que son os técnicos, os datos que eu teño, que non fai falta pedir autorización con a repavimentación. A máis, son os datos que eu teño. Entón, eu tamén terei que confiar un pouco no que digo técnico. Entón, eso está aí. Pero tamén hai que ter, por outro lado, tamén hai que ter en conta pois que se aproba se un pleno aproba unha moción pois presentada por outro grupo, pois tamén non se pode obviar ese hai que facer valer en algún momento, hai que facer valer o que se aprobou naquele momento. Bueno, pero eu aquí tens que pensar que ahora mismo, en este momento, estamos falando de repavimentar. Sí, vale, pero entonces, se temos para repavimentar, non se está, prácticamente non está sacando permiso para eso, porque eu sei non está sacando permiso para eso. Estou falando, e se fixen eu non sei, entonces... Diante de iglesias, que si estamos falando de unha capilla, diante de unha iglesia, hai unha capilla, hai unha iglesia máis unha casa rectora. Tampouco se pide a repavimentación, que si é un pavimento, non está facendo un equipo de obra, é un continuar con pavimento. Bueno, pero vamos a ver, esta obra tampouco non foi consensuada con ninguén, creo, non foi consensuada, e se había, polo pleno, non sei en que pleno foi, unha moción aprobada para que este diñeiro pues, fora destinado a outro tipo de a outras pistas que tamén que facían de Estado. Alex. Bueno, outra vez máis do mesmo, non? Volvemos a presentar o mesmo proxecto por terceira vez, no que, polo que vi no expediente, non se fixo absolutamente máis nada, refírome ao tema de que advertimos xa en 2 plenos esa solicitud ao patrimonio, que simplemente é un xesto de decir, bueno, pois vamos a facer realmente teño vontade de sacar este proxecto e teño vontade de chegar a acordo cos demais. Vexo que no expediente non aparece. Por outro lado, xa nun primeiro momento, non é que non este de acordo en botarlle asfalto a estas casas ou a estes veciños e veciñas, non. Eu o que estou, o que estamos, o meu grupo, o que estamos é preocupados en que vostede debe priorizar eses asfaltos e esas melloras e eses proxectos, non? Propuxémoslle facer un proxecto onde pasa un autobús escolar. E non só nun sitio, o sea, pasa en varias parroquias onde o autobús escolar pasa por ese camiño, e, pois, en algún caso non hai ningún lugar para que os rapaces esperen, teñan unha parada para eles, é simplemente unha non sei como decirlo, é simplemente pois, a nosa forma de ver e de priorizar os obxectivos que ten que ter o Concello. E creemos que pois, prima máis que demos servizo a máis xente e a máis veciños e veciñas que non unha pista de 50 metros. Neste caso, por exemplo, que está cerca da casa dun familiar seu, non? Non, non. Por eso non falo disso. Eu non teño familiar ningún. Bueno, da igual. Eso é de menos. A verdade é que é de menos. Pero creo que prioriza antes, pois eso, un acceso para un autobús escolar, onde poida pasar unha liña escolar, onde poidan ter os rapaces e rapazas un lugar onde cubrirse, que non pois, un camiño máis pequeno no que seguramente pois, pasen 2 ou 3 vecinos por aí. E non é que estemos en contra de facer ese proxecto, repito, non é que estemos en contra, que todos os veciños son importantes e todas as veciñas,
pero o que temos é que saber priorizar o obxectivo e ver onde vai facer máis ou onde vai ter máis valor, non? Para poder cubrir as necesidades de máis xente. E iso é o que nos decimos. Despois de 3 plenos, volvemos o sea, despois de 2 plenos, volvemos a este terceiro cos mesmos argumentos por parte do alcalde e sin ningunha solución máis. Entón, ten que darse conta, dixen yo antes, ten que darse conta que están 3 e que necesitan o respaldo de outros grupos. E para iso hai que consensuar e chegar a acordos. Son camiños dos veciños, non son nossos. Por suposto. Son camiños vecinos, que para todos os vecinos. Sí, pero estou totalmente de acordo. En ese caso, eu por ese camiño vou pasar ao ano por 6, 7, 8 veces todo de resto. Será algo que pasan todos os días. Entonces, claro, o problema é que encontramos nas cosas. Tamén pasa o transporte escolar e tamén no inverno os rapaces teñen que estar ou ben esperando no coche e os pais e cadra teñen que marchar para ir a traballar, teñen que agardar ali porque non teñen un sitio onde cubrirse. Entón, as prioridades cada un ten as que ten. Vostede ten estas, eu teño estas. Vale, bien. Palabra Partido Popular. Bueno, por parte do Partido Popular temos que, bueno, da bancada dos presentes que estamos aquí, fazer un pequeno recordatorio. Nos, o 27 de febreiro, trouxemos unha moción. O 31 de xuño volvemos a tener outra moción diferentes. Estas mocións foron aprobadas todas por maioría dos presentes da corporación, todas por maioría. Concretamente, dicíamoslle con arreglo que a reinversión das baixas do plan de concellos que da cal vostede leva estas propostas dos camiños que vostede propón, en aquel momento tiñan de fondos das baixas das obras tiñan 172.000 euros. 172.000 euros. Que hoxe en día creo que son 120 ou unha cousa, dos dos euros, sobre 120.000 euros. E aí se lle poñían dous camiños importantes, e que unen dúas parroquias, un que era Arnego-Loño, unha carretera principal que pasa a transporte escolar, que pasa os veciños dunha parroquia dunha a outra, de outras parroquias tamén. E concretamente vou dicir algo. Quanto mantuveron os veciños de Loño, da directiva da asociación, mantuveron unha reunión comigo e dixeron que isto era prioritario. E que a corporación debía defender este camiño para sacar adiante. Que debía defender. E dixenlle, nós vamos a estar. Nós, por lo menos, os que votamos a favor, o que a bancada do Partido Popular que votou a favor, para defenderlo vamos a seguir defendendo. Esperemos que tamén vosotros, partidos da oposición, o defendan. E que usted que recapacite e que volva para atrás. Eu penso que... non terminei, señor alcalde, non terminei. Na moción do 31 de xuño, volvemos a recordar outra vez. Volvemos a recordar aquí que foi volvida a aprobar. Volvemos a decir que os fondos das baixas do plan concellos, que nese momento había 172.000 euros que se metera no camiño que vai desde Loño, perdón, desde Arnego a Loño e o que vai desde Brandariz a Vilarín da Zapateira. Tamén que era outro camiño de tránsito importante. E eso vamos a seguir defendendo. Ratifique que está a tempo. Pero non vas a defender. Vamos a defender todo. Está a tempo de pedir a reinversión deses fondos, de redactar o proxecto, porque en aquel momento xa se lle dixo, que obviou, xa se lle dixo, dese acordo que vostede redactara o proxecto, pidira os fondos á Diputación, entón non fixo nada, nin redactou o proxecto, nin pideu os fondos á Diputación. No outro pleno, volvemos a recordar, estar sempre no mismo. Eu creo que chegou o momento de que a oposición lle marquemos a ruta por onde ten. Nos agora mismo era para faltar, meteu asfaltado hasta Arnego. En Arnego, ali os veciños, dixeron eles que lle queren meter unha tarea de agua. Se queren meter esa de agua, donde teñen ahora mismo eles, a captación de agua e o reparto que teñen ahora mismo, que yo hai que teñen que arreglar, sí ou sí,
porque tal como está, eso non incumple completamente en todos os sistemas sanitarios, tal como está ahora mismo. Entonces, se non vamos a fazer unha pavimentación agora, e vamos ter que levantar todo o pavimento, vamos a cortar o pavimento, para meterlle por eles, o que habrá que fazer de principio será meter a trea de aguas e depois meter o pavimento. Porque meter o pavimento aí agora mesmo, depois cortado, estrozar todo, eu penso que eso se leva feito bastante. Entonces, é mellor empezar onde hai que empezar e non facer as cousas ao revés. Sí, vostede está falando dunha tría de agua privada, non pública. Dunha tría pero pasa pola vía pública. Pasa pola vía pública. Sí, pero pouco traballo costa, que igual falando con eles, e canto lles costa a tubería? Pois se pagan os veciños a tubería, e no momento que se está facendo a obra, pónselle tamén, que iso era o que debía haber feito. Pero xa o que tiña que haber feito era tomar os acuerdos, respetar os acuerdos que se tomaron mayoritariamente por todos os membros da corporación, por todos os membros da corporación, e cumplir. E hoxe tería o proxecto feito, e hoxe tería xa pois, en fase de contratación. Nin ten o proxecto, nin ten en fase de contratación. E agora, no último momento, quero vostede meter camiños de 50 metros, máis ou menos, un camiño de 50 metros, e lle preguntamos o outro día canto iba a valer. Miramos e teñen un presuposto de 6.000 euros, 50 metros para asfaltar. Cando hai unha prioridade de Arneu e Loño, prioridade 1 tamén, o que vai desde Vilariño a Costa, perdón, desde Brandomés a Costa, a Vilariño, tamén é de prioridade 1 tamén. E os outros que está falando son de prioridade 2 ou 3. Aquí de prioridade son todos. Efectivamente, pero aquí mete solamente a prioridade que usted lle dá a gana. Non respetando os acordos. Se todos están mal, necesitan todos. Nós vamos a seguir defendendo este e o que os veciños de Loña e Arnego queren que se pague ese camino todo. E quero que hai dinheiro suficiente para poder facer ese camino. Solo medio minuto, métome nesco porque outro día falamos de inversión, e simplemente van dicindo sí ou non. Incluso hasta creo que quedou claro o que explicou ahora Luis, si aí, é que non ten sentido meter ahora a capa todo de rodaxe para despois volver a levantar. Incluso para decirlo todo, ti falábame de meter toda a traída, evidentemente, toda pola cuneta, que non faría falta ni levantar a capa de rodaxe. É porque teñen que meter, non poden meter por a resto, pero non che falei eu que había casas por dos lados. Tal foi a resposta, despois abrimos, cruzamos lá do lado para outro, pero estamos en la vida. No, pero vamos a ver. Entón, para que vamos a abrir, habrá que meter a saída. Se no momento en que se fai agora o proxecto, que se fai o proxecto, e hai que xa prever uns cruces, por deixarse xa uns tubos metidos no proxecto, para cando chega o momento de facela pola coneta, se se quer meter pola coneta despois, que a poder pasar. O tema é buscar a gana, buscar a gana para quererlo facer, pero non se quere facer, todos son disposicións para non facer. Perdona, eu pensei como outro día que, o sea, que queda claro e comprendido, que non ten sentido abrir a carretera para despois meter os tubos, cada poder de los tubos. Outro día se dixe cal era a nosa postura. E depois, dixe, pois que estabades equivocados. Prioridade 1, mira, a casualidade quixo que hasta xusto cando usted entrou do alcalde, eu empecé a ir a Almejo. A miña muller, como sabes, era ali. Prioridade 1, esa carretera leva así non sei cuántos años, Vamos a ver. Entón, para que sea ahora prioridade 1, vamos a ver. Habrá que facer a primeira vez. Hai cuestión de un ano e pico, fixos un tramo. Hasta a casa de Manolo. Estaba previsto facer xa, porque a continuación desde final de Arneu hasta Loño. E a previsión da que había estaba cas baixas, era a previsión que había en aquel momento do goberno que estaba gobernando aquí, era de facerlo con arreglo ás baixas. Propuxos aquí e vostedes aprobaron tamén. Vostedes aprobaron, agora non poden volver para atrás e darle máis prioridade. Estou dicindo agora, prioridade ahora. Esa simplemente é a pregunta. Prioridade ahora. Vamos a ver. No ano 2000, 2001, 2002, ou 2010, adiante, dá igual. Todas as carreteras se van refletindo co paso do tempo. Pues aí está. Empezamos por unha parte esa e continuamos agora, do 2019 vas a continuar para que seguira todo a tramos. E hoxe podía estar o proxecto feito e rematado.
e non está, nin empezado. Mas todo tamo, tipo todo tamo non ten diñeiro porque tu ves nas outras obras ou a ambición de Barra, tu ves que haces diñeiro tamén. Non hai, Con 120.000 euros, daquelas chegaba para facer todo o tramo. Hoxe con 120.000 euros ainda fan moito cacho de camiños. Moitos cachos, Bueno, moita trayectoria. Se quere pasamos facer. la votación. Pero esa justificación non nos vale. Votos a favor? No, no. Votos contra? Debían rectificar e mandar a salir deste pleno e encargar o proxecto que lle corresponde. Se non convocaremos un cuarto co mismo, volveremos a ver. Se non pagan. Se usted non ratifica, temos a oposición o poder para poder convocar. En octubre de 2020, que en casa. O plazo é o que hai. Sí, pero esta moción estaba desde o 31 de julio de 2019, non é nin do 31 de julio deste ano, é de 2019. É un ano e pico, aí nin gasto nin para ele. E nese mismo pleno Pasamos ao seguinte. Pasamos ao conciliación, que tamén está aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 8. Lado do expediente, o 5.38. Esta é a aprobación do proxecto técnico de denominación das barreiras que serían en Loño, en Camanzo, en Cármena. Isto é unha explicación da situación que nos encontramos con isto. A situación que temos aquí é unha situación de un gran riesgo, temos que pensar que é unha situación de un gran riesgo. Vos sabedes que lo que despois está como está, que se non pode mirar ahora mismo, o pantano ten ali pegado a barcaza, que a primeiro vamos a empezar deixando por Reboredo, deixando por Roma abaixo, algúns barrancos, que aquí non dá gusto, porque a mí levan pedindo os veciños xa moito tempo que se metan ali unhas biondas, se metan por creación, iso xa me lo pedindo a vos xa moito tempo. E eles siguen pedindo. Encontrámonos que cando chegamos á altura do pantano, onde está hacia Bracaza, que hai 450 metros, e a parte, iso é a margen izquierda, a pantano. A margen dereita na curva, sabemos que o pantano cando embalsa, de todo, pasa para a parte de arriba das fincas, máis do Rajato, embalsa, que ten outro riego terrible. Entón, este proxecto está basado na seguridade viaria. En Cardia, pásanos exactamente igual. Unha pista en Carbia que se incorpora un tipo diagonal que a carretera de Xunta que tamén ali son 90 metros de largo. E son 90 metros de largo, sabemos que estamos onde colle máis altura, colle casi unha altura de 5 metros. É dicir, temos 5 metros. E un coche, calquera coche que se vai a caer para a carretera general, se non me quero imaginar o que pode pasar aí. O sea, que cae él, e pues que veña outro, e que se produce un accidente que sería terrible. En Camanzo, temos o mismo, temos un Rajato que ten 2 buratos a cada lado, que eso non estamos a falar de unha cosa pequena, estamos a falar de unha cosa grande. Que dicir, para min, a seguridade viaria prevalece sobre todo. Sobre todo. Esta protección leva o do pantano, que suponlle a calquera que pase por ali, ponlle os pelos de punta, calquera que pase calquera persona, cando o pantano, velo xa hoxe, o barranco que ten, que agora está un pouco baixo, iso cae completamente unha vertical. Calquera persona que caia para ali, e se cae igual se pode defender, non sei o que pode pasar, pero se cae un coche con unha familia, sería a tristeza máis grande que nos pode pasar a todos. Que vai un coche e que caia por un barranco deses, e que morran personas por culpa nosa. Podemos decir, por culpa nosa. Para mí, a seguridade viaria prevalece sobre todo. Quero falar, Ricardo. Sí, bueno, repetimos o mesmo que na anterior delegación. Foi un proxecto sin consensuar.
é un proxecto que, nun principio, en relación a Loño, se iba a solicitar a Naturgy que puxera esas viondas. Ao final non se lle mandou á empresa, non sabemos a razón. Tamén falando ca Asociación de Mulleres de Loño, elas falan de que sí é necesario, sobre todo, ali na curva, pero tamén é necesario unha pista que vai máis abaixo e que sea acondicionada, que vai directamente ao embarcadero, e que esa pista é moito máis ancha, e que con acondicionala xa estaban os problemas rematados. E non estamos para nada en contra de que se pague pola seguridade vial, pero é un proxecto que se debía de haber chamado a oposición e consensuar con ele. María Carmen, unha pregunta. Sí. Canto tempo levas ti aquí en política, aquí na oposición? A ver, que pregunta. Luís, porque estou moi interesado nesto. Vale, eu levo moito tempo na oposición. Eu só sei que si fixeches un informe, fixo María José un informe solicitando a Naturgy, e do día para mañán ese informe dixo non se manda. Preguntei a María José por que non se manda, ela non o sabía. Por que non se lle mandou? E preguntei, hai dous plenos, preguntei, hai dous plenos que dixeras aquí, por que non se lle mandou a Naturgy e non deche resposta. Por que non se lle mandou a Naturgy? Pero quen te dixo a ti que eu non sei, que eu dera orden que non se mandara? Que dixo eso? Pero vamos a ver, entonces, para que se fixo? Para que se fixo? Pero para que se fixo? Porque o mesmo informe ese é o mesmo, o informe que se fixo para mandar a Naturgy é o mesmo que está aquí que está aquí presentado como proxecto. Que eu falei directamente... Eu non sei con quen falar. Ti queres dicir a mí que en 30 anos, queremos fazer un correo, queremos seguir correndo do riego co que pasa ao Luei. E ti en 30 anos vai a seguir algo cando non te preguntei. Esa vía é municipal. Sí, xa sei que é municipal, pero tamén pode ser... que ti van a pedir ahora mismo que queres? Que che tarden... Eu creo que había alguna comunicación do anterior gobierno. Pregunto se ti queres que tarden outros 30 anos en arreglar eso. Outros 30 anos non... Entón, claro, porque a mí se eu lle chamo a Fenosa, e pregunta a Fenosa, porque falei con algo moi directamente dos que están aí. E con que falou? Mire, se os esforzos que gastaron en ir falando por aí mal da oposición, os gastara en falar con Naturgy, tiñamos ali barreiras de seguridade vial de 7 estados. Pois eso... De 7 estados, Oye, que fixeste vos? Nós temos na oposición. Que fixeste? Quer dizer, para vos, a cidade diaria non vale para nada. A cidade diaria non vale para nada. Nós chamamos na mañán, encontrámonos aí, hai un accidente, unha persona vai para o pantano, e depende como sea a persona, que se cada chamamos a atención a todos, Sí. Mire, para estar no lugar que está, en vez de tomar decisións sin consultar a ninguén, o que ten que facer é gestionar. É gestionar. Levamos 3 plenos e volvemos. Déxeme falar, por favor. Ainda non me intervino. Saque a palabra. Retire a palabra. Bueno, pois eu vou non responder. Digo a usted, que fixo usted, todo o tempo que estuveste na oposición, vos algún día presentaste unha moción con respecto a Barreras. Presentástela. Pero vamos a ver. Estou preguntando, presentástela. De outros casos, seguramente. Non recordo se anteriormente se presentou, non sei. Non presentaste ninguna moción das barreras que están en Loño, ninguna moción das barreras que están en Carbia, ninguna moción das barreras que están en San Pedro do Losón, que ten 9 metros de altura en San Pedro do Losón, que non cae nada abaixo. De 9 metros de altura, que estamos falando case dun edificio. E vostede que está no goberno, que fixo nestes 15 días, desde o primeiro pleno que presentou este proxecto, que fixo para solucionar as peticións que tiñamos dende a oposición. Porque, mire, as barreiras son moi importantes, está claro, e non estamos para nada en contra desas barreiras, pero se vostede fixera o traballo de xestión que ten que facer un alcalde, seguramente o que lle dixen antes, estarían postas as barreiras ou estaría feita, pois, polo menos traballado o tema da rampa da barca, que tiña que estar ampliada, por exemplo. Que fixo durante este ano? Que fixo en Ollares? Falou co alcalde de Touro para firmar aquel acordo para solicitar unha reunión para poder dar paso aos veciños de Ollares? Fixo, despois dun ano. Ainda estamos agardando.
Entón, non me veña recriminando que fixemos o que deixamos de facer na oposición, porque levamos moitas propostas feitas, e desas propostas están todas, ou casi todas, aprobadas por unanimidade, moitas delas, e que fixo o alcalde para leválas a cabo? Nada. Bueno, e ahora mismo... Nada, non fixo nada. Entón, que me ven recriminando a mí ou que ven recriminando aos compañeros? Usted cando fala ahora mismo aquí, diga a mí, na oposición, que ustedes prestaron moción por eso. Porque, vamos a ver, eso hai que presentar algo, Estamos falando de algo moi serio, moi serio, Donde van as barreras de seguridade, estamos falando de algo moi serio, moito máis serio do que vos estás pensando, moito máis. Entonces, ahora mismo, eu penso que ustedes serán responsables en que situación estamos con eso. E agora mismo, usted pega ahora mismo aquí, pedirle a Fenosa que faga unha actuación ahora, desde 30 anos, cando esta non, sí, van a decir que sí. E igual votamos aí 10 anos máis con isto, sí, probado. Claro, se antes non se fixo, van a fazer ahora. No seu momento, cando esa obra, antes de entregarlo ao Concello, o que tiñen que fazer naquele momento era, oiga, coloco usted as barreras que tengo que colocarlas, no seu momento, non se fixo no seu momento, que decir que aquí, mire, este ano, no goberno do Otero, levan aquí 29 anos. En 29 anos, se nos colocan as barreras, non quero hostia ahora mismo que yo resolva usted este tema en 4 días, vai pensar usted, que non hai volta máis que eso. Mira, é que fixo vostede estando no goberno para eliminar as barreiras arquitectónicas do Concello? Que fixo? Porque ten a mesma peligrosidade que pode ter esa falta de barreiras. A mesma. Bueno, non compares, tens que separar. É que se empeza a cuestionar o dos demais, nós tamén temos para cuestionar. O mismo que caia cerca dun bordillo ou que vai a un barranco, ou que vai a... Tens que situarlo un poquinho... Sí, xa sei que fixo, botou un pouco de cemento nas aceras que fixo vostede fai uns anos, botou un pouco de cemento para poder subir unha silla de rodas. É o único que fixo. Nada, era solamente unha petición a Naturgy, e despois xa traía que a resposta era negativa, xa está, traía ao pleno e digo, hai que facelo porque Naturgy... Pero desde que se fixo ese informe, desde que se fixo, xa habería a resposta por escrito de Naturgy, e se falou con Naturgy, con alguén moi importante, con decir aquí que quen falou, decir cal foi a súa resposta, xa está. Sí, entón, que pasa aquí? Que se van a facer do mañá? Ti queres que unha tramitación deso que podes... Pero vamos a ver, Luís, se temos unha resposta por escrito, de Naturgy, xa tes un papeliño no que nos podes decir, pois ves, Naturgy non está de acordo, temos que facelo. Nós podemos correr ese riesgo, tal como estamos ahora mesmo correndo ese riesgo que hai. Non, pero mire, se fai esa solicitude a Naturgy, se cada tamén lle pode pedir que arreglen a pista que vai pola Casela dende Cortegada, que é moito máis segura que a de Reboredo. E aí xa evitamos moitas cousas. A parte de que tamén poden poñer esas barreiras, tamén poden tratar de asfaltar ese camiño, que vai desde Cortegada ao Ferri, que é moito máis ancho, dá un acceso máis fácil para os coches. Entón, se encontra ahora mismo a pista que fala usted ten 2,5 km, medida por un meu coche. 2,5 km, polo medio do monte. Sí. Quer dizer que para poder ter unha pista de 2,5 km, abrindo e preparando a caixa. A pista está aberta, hai que limpala. Como está xe nuevo, porque na semana pasada estuvo ali. Como está xe nuevo, pues pasei por ali moitas veces. Entonces, é onde estuvo fora preparando. E sei como está perfectamente, porque pediron a poder rozala, limpiala e preparala. E sei perfectamente como está e o dinheiro que hai que meter nesa actuación. Estáse falando dunha actuación que non é un caso. Está tendo unha gran actuación. Primeiro, habrá que ir arreglando os problemas que vas tendo e depois vai arreglando outros que podes arreglar. Porque, se normalmente, os que estuveron aquí durante 30 anos non arreglaron ese problema, e agora mesmo, e vos traste da oposición, tampouco me la pediste, pois imagino que me pediste. A responsabilidade agora é súa. Entón, non la pediste tampouco. Entón, que pasa agora mesmo? Vos queres agora mesmo que chegue un que arregla un ano. De maravilla. Isto fai falta unha vara mágica e arreglar. Vale. Por parte do Partido Popular. Vamos a ver, volvemos a máis do mismo e do mismo a máis. De diante para atrás e de transparente. Este proxecto que vostede trae aquí, esta corporación de 56.693,
tamén para solicitar a Diputación a reinversión das baixas. Pero non se dá conta de que a reinversión das baixas había unha moción aprobada, dúas mocións aprobadas por todos os grupos políticos para que se meteran nos camiños de Arnego Loño e no camiño de Brandomés a Vilarín. Seguimos máis do mismo. Usted sea responsable. Vostede sea responsable y atenda, retiro ya palabra. Retiro ya palabra. Non pode retirar. Retiro ya palabra. Todo turno. Non me pode retirar a palabra. Retiro ya palabra. Non me vai a retirar. Non me vai a retirar. Fale despois vostede. Usted atenda esa responsabilidad y atenda su riesgo que ten eso. Que leva aquí 30 anos de mire a situación que está aí. Señor Taboada, vostede, cando usted no turno me ten que deixar falar, escoitarme se quere. E se non quere, colle e se marcha por esta porta. No, se marcha. Por esa parte marcha usted. No. Marchar todos. Sí. Mire vostede, se decía, estes 56.000 euros que vostede trae ahora aquí, que non lo quero outra vez, quero nos convencer, quero nos volver a... Non vos quero convencer, quero dicir que quero nos volver co acordo que se tomou, e o acordo que vostede votou o seu grupo tamén a favor, e votamos os grupos todos de aquí, para que os fondos de reinversión das baixas, das obras da Diputación, se invertiran no camiño de Arnego Loño, Brandariz a Costa, a carretera da Zapateira. Seguimos o mismo. Cando este importe dos proxectos, pude vostede negociar con Naturgy, negociar e mandar ese informe, ese escrito que fixeron no seu departamento abaixo, e non o quixo mandar porque non lle interesaba. Non quixo mandar. Non lle interesaba. Non quixo falar porque non lle interesaba. Sabe o que dixeron os veciños de Loño onte cando se reunieron comigo? Que o único trociño que lle urgía é un trozo arriba onde está a casa de Ramón. Era o máis peligroso de todos. Cousa que eso pode vostede pagar con fondos propios, conforme pagou o de San Pedro de Losón, que se pagou con fondos propios, se pagou aí... O de Larazo. Se pagaron con fondos propios, eso tamén non podía haber pagado, pero non lle interesa allí aquí a súa proposta que vai para diante e a propostas que non se miren ni tan siquiera, que non teñen nin en conta. Eu non miro propostas. Eu miro a xeral viaria, eu miro a responsabilidade. Eu miro a responsabilidade. Miren ustedes, a responsabilidade tamén é respetar as mocións que por maioría que a oposición aprobou. A responsabilidade é respetar aos demais. É buscar financiación. É lo que fixo hasta ahora. Leva 30 anos aí que fixo hasta ahora. Mire vostede. Para este problema. Mire vostede. Que fixo para este problema? Mire, Voy preguntando que fixo para este problema. Voy a contestar. Mire vostede. A última inversión que se fixo, a penúltima que se fixo en Arnego Loño, foi a través dun convenio de Naturgy. Unha inversión que se fixo en Arneo, a casa dos ingleses, colaboración con Naturgy. Hombre, normal. Normal, pero esas cosas tramitaronse nun ano e viñeron nun ano, fixeronse un ano. De Sánchez da Barca, de Sánchez do acceso de aí, tramitouse e se fixo no mesmo ano. Houve boa relación con Naturgy, entón, se vostede non está á altura para ter unha relación, é un príncipe para chamalos e buscarlle unha solución e pedir axuda para ti. Se vostede se queda un pouco... Se ten unha actuación, se tes unha vía pública que queda debaixo do pantano, cando o pantano alcanza a cota máxima, normal que te teñes que fazer, que sí ou sí. Hombre, por parte do público é que quedan pasado o pantano, hombre, eso por parte de nunca houve un non a este concello. Nunca houve un non a este concello. Pois mire, non sei que esperaste durante 30 anos para poder meter na valla, porque isto, cuidado con isto que estamos falando agora. Nós seguimos nos mantendo, mire, é vostede que está esperando para darlle solución a unha petición de algún veciño de Loño que pide a retirada dunhos pinos que están a punto de caer en riba dunha casa. Que é o que está esperando para darlle solución a eso? Ou polo menos unha resposta, vamos, que eu creo que leva... Estamos a falar ahora mismo... Creo que leva meses agardando por eso. Un tema de vía pública. Eso, mira. Home, pois, a veciña fai un par de meses como dixo xa. Non, pero cantos meses dixeron? Cantos meses dixeron? Algúns meses dixo. Non, aquí quedaste de corto. 10 años. Bueno, pero son meses, non?
No, 10 años. 10 años el primer escrito dese pino. Aquí no concello. Pero que agora estades vos. Yo sei. Pero que ese pino... O sea, está o tema solucionado porque está xa o madeireiro. O que pasa que, evidentemente, ten que ver, non vai ir cortar un pino desde onde ten as máquinas. O madeireiro, cando veña a esta zona, ese pino, mas creo que hai algo máis que corre el riesgo, pero 10 anos, Vale, bueno, só me estou recordando peticións dos veciños de Loio. Outra, podo, Luis, un minuto. Nós tamén estivemos con vecinos de Loio, No, xa sei. Vale, nós tamén estamos e tamén falamos ca xente. Simplemente unha pregunta, por luz, o sea, porque non nós teníamos dous, tanto Jesús como a ti. Falades da rampa, da ampliación da famosa rampa para a barca. Esa creo que ampliaron aí 4 anos. No, menos. Menos ainda. Vale. Fixeron unha ampliación de 2 metros. Veo un tipo e dixo, chega a llevar por aquí. Aí nadie mirou a nada. Ora resulta que a barca está, creo que para 20 toneladas, incluso para el transporte, da igual, tractor, con remolque, da igual, de 13 metros de largo, ten o problema de que non está mirado. E agora que hai que volver a ampliar esa rampa. Entón, eu pregunto, a pregunta é moi concreta. Onde estabades cando o home dixo vamos a ampliar 2 metros para decirlle igual tens que ampliar 4? Eu pregunto, simplemente eso. Nós defendemos sempre que hai que se faga un transbordador novo ou que se faga un puente. E en ese momento, fixos un proxecto, presentouse aos veciños de Loño, non solamente aos veciños de Loño, a unha comisión do embalse, que son dunha asociación. Estiveron os técnicos de Turgí, estiveron os representantes por parte do ayuntamiento desa asociación, por parte do alcalde de Santiso e por parte do alcalde de Cruces, estiveron os técnicos tamén, estuvo o alcalde presente tamén de aí. E a solución, porque eles eran os propietarios da barca, a solución que propoñían por a ensancha da barca, porque poñían o máximo que podía facer. Que se lle podía meter a eses, que foi unha barca sempre feita de remendos, foi aumentando, que chegou un momento que esa barca non se pode aumentar máis. Ou hai que meter un barco novo, que corresponda ca tonelaje do movimento da maquinaria pesada agrícola que hai agora, que son, bueno, xa son como trailers, todo tanto remolques como tractores. Nós defendíamos con eles que se fixera un proxecto dun puente novo. Incluso, houve unha reunión aquí, que viñeron técnicos de Naturgy de Barcelona, representantes de Naturgy que tiñen aquí en Galicia, para facer un estudio do que costaba a ponte. Ese foi nunha comisión de traballo que houve aquí. Non sabemos máis nada se o estudio chegou, quer dicir, se canto o costo do proxecto. Cantos anos hai eso? Non, estamos falando do ano 2000, a principios do 2019. Do 2019 ou 2018. Eu digo, nós tamén queríamos un puente de 7 carrillos para cada lado, porque iso non está ni vai estar. Por lo menos por de pronto. Entón, agora os tractores, falo dos tractores xa, vense que nin dan mirado dentro da barca, nin dan salido fora, nin ten os metros suficientes. Eu pregunto... Pero desde cando tedes esta información? Porque eu creo que isto xa sabedes desde o ano pasado. Sí, mira, pero vamos a ver, o ano pasado solicitar unha reunión entre o alcalde de Santiso, ou ver estes unha reunión, o alcalde de Santiso e o alcalde de Cruces, que me corrijan, para pedir unha entrevista ca responsable da Consellería de Medio Ambiente. Infraestructura. Por lo que me dixeron a min que non había tal petición feita ainda. Non sei se a fixestes ou non. O do Ayuntamiento de Santiso está esperando que iba a tramitar o de Cruces esa petición. Ese é outro asunto. Que é outro asunto? A petición que se falaba aí, eles ahora mesmo que querían era ampliación, din que a rampa, que non é... Bueno, que queren a rampa máis amplia, que non cumple, e dixen, eu creo que tempo hai que hacer a rampa. E cando me di que a rampa que me fixo hai 2 anos, hai 2 anos, pero para máis tempo. Non, dixo, hai máis ou menos 2 anos. Que dir que, se chegamos ahora mesmo aquí e din que a rampa tal como está, que non son capaces de deixar os tractores, e, bueno, se fa unha actuación
porque esa actuación non se amplía esa actuación no seu momento. Que non estamos parando para ampliar ahora. Pero que vamos a ampliar. Ampliación sobre ampliación sobre ampliación. Tramitastes esa petición cos responsables da Xunta de Galicia? Iso claro, tamén ten para ter unha reunión con o industria. O que falaban eles que querían, bueno, se podían aportar outra barcaza. E iso foi o que a reunión que temos aquí. Pero tramitaron. E é que se vai a desde aquí non se lle traslada a Consellería. Para ter unha reunión con eles. Non se lle dou traslado. Iso que vai facer. Non se lle dou traslado. Estamos outro día xuntos falando deste tema. Además, estamos falando das rampas, va falando outro tema. Entón, non se pode dar un traslado cando deste todo se acaba de falar la semana pasada. Pero, polo menos, é imposible poder fazer un traslado dentro día. Efectivamente, estamos falando de pasamos a votación de barreras. Efectivamente. Quedei como estaba. Non sei onde estaba, estamos en Río. Votos a favor. Votos contra. Un receso do domingo. Julio, eu creo que tedes que encargar o proxecto mañá mesmo, para non querer perder o dinheiro da Diputación. Do camiño Loño, perdón, Armego Loño, Brandariz, Zacapullo. Iso que non chega a tempo. Se non chega a tempo, creo que é moi lamentable que cheguedes a estas alturas estas cousas. Isto non pode. Moi lamentable que se quiera valer. Non podía chegar así. Non estou dicindo, non estou dicindo, eso tens que reconocerlo que hai costes moi malos. Non se pode votar, non se lles pode votar a culpa a oposición, porque a oposición son moi malos. Pode repetir a caixa do 2019, chegar sobre como outubro do 2020. Pero eso sería dar máis de 2019. Non, digo, eso sería con respecto ao baixo de 2019, agora con respecto ao baixo de 2020. Non, son todas as baixas. Son todas as baixas. Todas as baixas, todo o mundo llega a cerrado. As ten que estar matadas a final do 2020. Este dinheiro viñamos xa da adjudicación do anterior goberno. Claro. A vida se abre como outubro, a responsabilidade é nosa. É da oposición, non estamos de acordo. Son tales tres que ser conscientes. E eu brinco a falar de falar con responsables de gas natural, se temos que ir, olha, un representante de cada grupo, sin mínimo problema tampouco. Creo que máis fácil non o tedes, máis fácil non o tedes. Con respecto a esto de barreras, eu rezaría para que non pasara nada.
Pero se tanta importancia lle das, por que non falaxe con 9 do 30, ou que foi o 2019 que tes a moción aprobada, xa sabías que tienes que facer. Este é a cousa máis É necesaria. que por que ten que ir a este proxecto novo? Isto é moito máis necesario. Non pode pagar o Concello con puntuación, non pode gastar E sei perfectamente para gastar. E sei É que por que ten que ir aquí sí ou sí? Por que te dis? Agora sí. Por que os teus teñen que ir aos nosos non? Por que te dis? Pero está lo propoñendo ti. É que lo É porque os nosos non vale, non? Cando hai un acordo plenario para reinvertir as baixas da Diputación. Eu estou de acordo, mira, eu estou de acordo con todas as obras. Vale, pero por que só intento traes as plenas túas? Pero a barrera de seguridade eu darei preferencia sobre todo. Luís, iso, non é... Non podes impoñer as túas obras. Vamos a rezar todos. É o terceiro pleno. Vamos a rezar todos que non pasa nada. Vamos a rezar todos que non pasa nada. Como pase algo... Se deixamos perder os cartos tamén. Bueno. Eu Carbalero... 31 de junio de 2019. É plan Concellos da Diputación. Baixa. Eu Carbalero vou insistir igual. Un ano e 2 meses. Hai unha moción aprobada en pleno. Non vamos a falar máis desto porque me entristece. Entristece completamente falar de algo É moi triste, estando tres, é que non vos poñades de acordo con ningún grupo político que forma a corporación. Eso sí que é triste. Algo É tan que tres intentedes impoñer. algo tan serio como Eso eso. sí que é triste. Ese é o que lle dixen outro día, cando hai 4 grupos e resulta que hai 3 Non vos poñedes de acordo con ningún grupo. O sea, que hai un que non é capaz de poñerse de acordo con ningún grupo, se cadra a culpa é dele ter que mirar hacia dentro. Alex, que dixécheme contigo que non falara. Sí ou non? No, dixenche, comigo non ten nada que falar mentras non arreglemos o que temos que arreglar. Claro. Alex, Sí, claro. Mira, para falar disso é lamentable, porque mira, se ti miras ahora mismo aquí, que teño aquí a... Mais que nada, porque non escoitas, porque cada vez que falo contigo e che explico as nosas propostas, nunca faz caso de nada. Sempre chegas 2 días antes cos teus proxectos, sempre. É igual. Desde o primeiro momento, sí. Julio, sí. Seguimos. Vamos a ver. Déxense de temas que sigan co pleno. Igual, se non vamos a votar aquí esta mañana. Por eso non lle quero contestar a isto. Está clarísimo, non lle quero contestar a isto. A ver, expediente o 775 de a determinación das festas patronais. Julio, ten usted a palabra. Hai que votar a urgencia, non? No, esa non. Sí, todos, claro. Votación de urgencia. Votos a favor? Bueno, isto, como sabedes, pois é a poñer os festivos locales para o ano 2021. Aquí, como se falou no seu día, evidentemente nós non estamos en contra deso, dentro da dificultad que leva isto, de tratar de consensuar, porque claro, somos 5.000 vecinos. Vai ser complicado, pero bueno, non vemos mal esa opción de facer unha encuesta ou como sea no seu momento. Ao final, como vai haber tamén variedade de días e de todo isto, ao final hai que decidir quen ten que decidir. Pero bueno, dentro de ver o que opina tamén a xente. Evidentemente, non é por tirar desto, pero estamos como estamos, entendemos que eu vexo que hasta o ano que ven, por lo menos hasta o grado, volve a ver como está a situación, e é que entendemos que é absurdo poñer o festivo local en xaneiro, fevereiro, marzo, abril, porque isto está como está. Entonces, o que entendimos, que, bueno, pues deixar, porque foi a maioría de sempre de Soia do Pueblo, o lunes e o martes da Piedade, o ano sería 9 e 10 de agosto, entendendo sempre que non vemos mal a opción de bueno, pues, o ano 22, neste caso, estudiar a posibilidad, pues, de facer unha encuesta, ou quizá, como sea, para ver o que opinan todos os vecinos. Tamén é certo que aquí, bueno, Jesús cae para todo o lado, cambióse, digamos, o segundo festivo, porque o lunes da Piedade creo que sempre foi. O segundo festivo, digamos,
que se moveu de todas as maneiras. E sempre o seu en contra. Isto é o que pasa cando moita xente opina, claro. Un está a favor, outro está en contra. Entonces, poñamos o día que poñamos, sempre vai haber discrepancia. Entonces, bueno, entendemos que para este ano, por exemplo, a situación que por acá que dimos que creo que durante meses, entendemos que si en algún momento pode estar ben, ou medianamente ben, pues sería no grau que ven, a ver se é así. Por eso foi o motivo de poñer o 9 e o 10 de agosto do ano 21. Non ten outra explicación. Anunciaba os 5 días. Como? Que é a vosa proposta? Entendo que... Claro, estou dicindo a nosa, non vou dicir a nosotros. Mari Carmen, ten a palabra. Sí. Estamos de acordo que o primeiro día festivo ten que ser o lunes da Piedade. En canto ao segundo, é verdad que non é respetado polos veciños, sexa o día que sexa. Tanto o martes da Piedade, que a xente non o respeta, foi o 31 de agosto, foi o martes de Carnaval. Creo que débese tomar a decisión de poñelo un día, e ese día, pois, deixalo para sempre. O martes da Piedade se non funciona, teremos que cambiálo. Si habría que buscar ao mellor algunha información fora, os veciños contar coa súa, co que eles dicen, deixar que quede ese día asentado e que a xente se acostumbre. Nos propoñemos, xa propoñemos outra vez o martes de Carnaval. Bueno, podo contestar xa? Sí. A ver, evidentemente, o de martes da Piedade, certo é que moita xente non o respeta. Moito mellor tamén ten que ver con que, bueno, nos últimos anos, falo, non sei, 10 anos aquí, ou 8, ou 6, non sei, un ano había festa, outra non había, outra non había o sábado, outra non estaba a cosa moi clara. Entonces, bueno, eso poñíase, entendo, para descansar da festa do lunes a noite. Certo é que non se respeta, sobre todo nos últimos anos. O do martes de Carnaval eu non o vexo por un simple motivo. Aquí, bueno, como se viña facendo durante anos, hai un tema de desfiles, hai, bueno, celebramos o martes de Carnaval. Non ten sentido poñer un festivo local cando está vindo xente do Concello a traballar ese día. O sea, estamos dando un festivo local para facer vir a algún traballador, porque non sabedes que está para o tema do concurso e todo isto. O sea, non nos parece moito de recibo, porque sería un festivo local para algúns. Xa non vai ser só no recibo, pero aquí teria que vir alguna xente. Por iso, o marco de Carnaval, se no seu día sale, pois sale... Hai xente que está, por exemplo, Mónica Rodríguez Casal, está sempre. Como? ¿Ya festivo local? Sí, entonces quitamos o desfile e todo. Non. Pero que vai a traballar para o festivo. É que a xente vai a anotar aquí ao Concello, por desfile. Entón, tiramos unha charla para os niños, que se anote que cheguen aí, e se anote... Habría que cambiar... Hombre, era que haber algún traballador aquí no Concello. Claro, se ve que a mellor a nos que se encargar de gestionarlo ou antes ou de outra maneira, sen ter que cargar iso de traballar anotarse un desfile. Se ese é todo o problema... Este é a miña protestación o que me falaba o alcalde. No marco de Carnaval, eu non o vexo, xa digo, se no seu día sale, non ten ningún problema. É buscar a solución, aquí estamos para... Pero bueno, e é certo, o marco da Piedade, pois, se nos saltan todos a torera, verdad? Eso é verdad. Motivo, idea. En concreto, este ano, bueno, que é moita vez que poñen os comercios e todo, que se cae a Santa María moi cerca. En concreto, este ano, pues, había toda a semana, miércoles, xoves, venres e sábado, a Santa María e domingo. Bueno, isto é o que non entendemos. Vai falar de aquí un momento. Bueno, damos a razón de que aquí non hai concordancia para aspectar un festivo local, pero non só no martes da Piedade, sino en varios festivos que se teñen posto. O que si os comercios recalcan que non lles gusta cerrar 2 días seguidos, lunes e martes da Piedade,
porque casi que en agosto é cando máis xente temos de fora e cando os comercios poden aproveitar para facer un peso. Entonces, por eso, na sondaxe que nos fixemos, non saleu o martes da Piedade. Eles deron os seus motivos e foi ese. Non querían o martes da Piedade porque en agosto é cando máis xente hai de fora. E a cando os comercios poden aproveitar a facer algo de cargos. Claro, nós precisamente por eso, porque entendo que dix que de cara ao ano, por exemplo, se cada é máis complicado, porque estamos na situación en que estamos, non? Se cada podería ir máis adiante, pero a sondaxe que fixemos é para iso, para saber a opinión dos demais, non a miña opinión, senón a opinión dos veciños e dos veciños. Nós fixemos unha sondaxe, sobre todo de empresas, de autónomos, negocios do Concello, e dentro entran talleres, entran tendas de alimentación, entran todos, non? E si ves diferencias entre os distintos sectores. Por exemplo, ves que os talleres, por exemplo, se cada tiran máis a ese martes da Piedade, porque aproveitan que despois xa empatan con votacións, pero o que está moi claro, e ao final os resultados que nos deron, e é unha sondaxe, bueno, pequena dentro do que nos podamos chegar, pero os resultados son claros, están entre eses 2 días, pero hai unha diferencia dun 11 e pico por cento, no que o martes de Entroido nos gaña con 41,8, o martes da Piedade un 30,5, e despois hai outras opcións, como é o día despois da festa do Galo, ou, por exemplo, o lunes de Pascua, hai varias opcións que se quedan en 10, en un 11%. Pero sí que hai unha tendencia dos comercios a preferir o martes de Entroido, porque xa hai moitos negocios que ese martes pechan pola tarde, e que non ven ningún tipo de rentabilidade, sobre todo eso, comercios do centro da vila, que non ven ningún tipo de rentabilidade ter que pechar a mediados de agosto dos días, non? Bueno, nós vamos a votar por eso. E ademais, o que decía o Maricano, que nós tamén estivemos de acordo con eso, que creemos que hai que fixar un día, como se fai en todos os concellos, para que a xente o teña claro, porque senón un ano é o martes da Piedade, outro ano é o martes de Entroido, outro ano é o 31 o día do San Ramón ou San Juan. Entón, eu creo que, bueno, nós fixamos unha pequena sondaxe, creemos os deberes feitos desde o ano pasado, que os fixamos. Eu entendo que está dicindo que para o ano que ven, pero que este xa se propuxo fai un ano, igual que moitas outras propostas que saliron xa. Se propuxo fai un ano, e a sondaxe que fixamos en 2 días. Participou moita xente. Sí, bueno, dentro do que pudemos chegar, pois en internet participaron un poquinho máis de 100 persoas, e a pé de calle fomos a 150 lugares. Entón, andan sobre 250 persoas. Foi o que nos deu tempo a nós nos momentos libres que temos para poder achegarnos a explicar o que queremos facer. Entón, eu entendo que desde o goberno esta sondaxe debería ser ainda máis clara, que a que temos, que é bastante evidente, que a xente tende por ese martes de Entroido. Eu creo que, bueno, quedou claro que eu non tengo ningún problema en sondear eso no seu día, pero, bueno, entendemos eso o ano non dicen por os motivos que dixo. Claro, o seu día a min, que nos dá igual que sea o martes de Carnaval, que sea o... Entendemos que o lunes da Piedade así. Sí, despois tamén podemos pretender, porque con respecto a eso, se pode haber non sei, se pode haber alguma queixa, pode haber... Non, eso vai na versión. Pero eu creo que con luz nunca houve un problema, nin aquí, nin na calle, vamos a ver. A xente estaba de acordo con os lunes da Piedade. O problema sempre foi ese segundo día, porque o ano que ven é certo que non coincide, que Santa María coincide, o sea, a Piedade coincide baixa, entón non influe nesa mesma semana, pero é algo que sempre está pasando, que sempre temos que andar debatindo, e eu creo que é o momento de fixar xa esa data e punto. Vamos a ver, nós vamos falar xa un poquinho xa por experiencia tamén, porque isto foi exemplo un cabalo de batalla que estaba nunca foi o segundo día, foi un día que nunca foi a gusto de todos. Temos o posto 31 de agosto, polo San Ramón. Temos o posto polos carnavales.
temos posto outro día do Galo. San Juan de Arguano, non? Sí, San Juan de Arguano, tamén. Temos feito varias cousas, entón é algo que sí, estou de acordo, que igual había que buscar un día fijo, poñerlo e dicir, bueno, pues isto non se vai a mover. Pero, bueno, o que máis se respetaba antes era o outro día da Festa da Piedade, era o que máis había, posiblemente fora esa deixadez de que alguna vez non houbera festas. Entón, bueno, pues aquí sí que é certo que tamén o sector local, aquí no propio casco urbano, que son os comercios, abren o martes, pero, bueno, quen se beneficia máis desto, bueno, pues son os traballadores das empresas e todo eso. A nivel local, bueno, pues teñen un día máis festivo, un día máis de vacacións ou un día máis para poder estar igual fora de vida de cruces. Entón, é algo que nós nos vamos a abster, é unha decisión do propio goberno. Por eso o tema de consultas sempre é claro, para, evidentemente, os comercios, chamarlo bien, tiramos hacia o que interesa a cada un, evidentemente. Pero, claro, os traballadores que xuntan en 4 días estarán mal a interesar por eso. É complicado, pero, bueno, hai que tratar de buscar solución. Eu tamén estou de acordo no punto de que quede xa. Definitivamente, sea cual sea, bueno, tratar de que quede ben posto, me refiero que sea o día máis correcto, eso sí, que xa que quede, que a xente o sepa de memoria. O martes de Carnaval por sí xa polas tardes xa non abre nadie. Creo que o único que abre é a hostelería, pero, bueno, a hostelería vai a funcionar igual que sea día festivo ou non sea día festivo. O tema é de traballar. Hai algo que non é unha opinión persoal e creo que compartimos no grupo, pero hai algo que non entendo. Poñer un día festivo para descanso da festa. Eso é algo que non acabo de entender. O martes de Entroido, por exemplo, é un día festivo, é un día de festa, mellor dito, no que a xente toma a decisión de pechar pola súa conta. Cando sabemos que hai moitos negocios que pechan ese día porque é festa, e moitos deles pues, igual teñen familia, queren ir a Entroido e iso, eu creo que é o mellor día para dar esa opción, sacar ese martes de Entroido, sacar ese problema que temos todos os días, todos os anos, o tema do festivo local, e o que non me parece de recibo é eso, facer un día festivo para descansar do día da festa. A ver, é incoherente, realmente. Nos concellos as festas, os seus festivos locais fanse nas festas. En Silleda faise na festa do Lacón, me parece, e na Amparada, non? Creo que aprobaron, levan facendo así todos os anos. Nós, pois, podía ser que o Galo coincidira un luns, pero tampouco sei se vai haber Galo, tamén por as circunstancias que hai. Ni Carnaval. Vale, parece tudo ben, pero que o martes de Entroido, o Entroido foi toda a vida. O Galo pode habelo ou pode non habelo. O martes de Entroido é de toda a vida, e os colexios tamén o festexan, e eu creo que é a mellor opción para podernos sacar. Eu creo que este marrón de diante, porque todos os anos estamos debatindo exactamente o mismo, e ao final é un festivo local, non un descanso local. Non sei se entendedes por onde vou eu. E a maiores deso, nós temos unha sondaxe a nosa maneira, pero eu creo que deberíamos, ou desde o goberno deberíase facer unha sondaxe oficial do Concello, a xente, non sei, igual agora non nos dá tempo, non sei, pero nós propoñemos esta opción, e eu creo que é a máis. Porque despois, se te vas ao San Ramón, pode cadrar domingo ou sábado, se te vas ao San Juan, pode ser festivo ou non, xa de... Entón, eu creo que o que temos é que priorizar pues, o que os veciños demandan e o que se ve, porque ao final non é que o cubran unha quisa, é que se ve o movimento da vila e do Concello. Bueno, pois, a nosa proposta é o ano 21 nestes dous e depois abertos a todo e simplificar o 21. Até para o de prazo para enviar o territorial. Hasta o 20 deste mes, creo que hasta o 20 deste mes. Bueno, nós puxemos unha sondaxe con nosos recursos tal como queremos en 2 días. De aquí ao 30, temos tempo de unha sondaxe oficial. E así ter en conta a opinión de todos os sectores instituciones.
e non impoñer, Sí, sí, pero non non... impoñer como estrategia para o desacordo. É dicir, Xa, no. Que ten que salir do pleno, hoxe. Ten que salir do pleno. Non é facer o pleno por objetivo local. Bueno, usted faz feito ben o traballo como conselleiro, non moito, ten que haber como oportunidade de estar, non siquiera dar o que opinar. Pero, a ver, eu penso ahora mismo que sería... Eu propoño, o sea, normalmente a proposta é propoñer o martes como festivo local. Eu non vou discutir de eso, pero que prefiro moito mellor, máis que algo que estábamos aí, que había falado, arlámoslo, en definitiva, acabou. Teníamos un día fijo, que quede con un día fijo, non vai. Eu creo que se faga unha encuesta que se lle mande a todos por correo ás casas, que desde logo pero claro que ven, un pouco de internet, de cara Pero que eso xa se falou ano pasado. De cara ao partido do Inter. É que non xa se falou ano pasado. É que xa os resultados tan sueltos. Bueno, pues un ano máis, hasta ahora temos un ano máis, tampouco non estamos nun problema e collemos e facemos unha encuesta cada dos. Nos chama cada un que cubra, mandamos un formulario, cubra o formulario a cada dos. Temos unha mesa de proposta para que poñer este día, e senón, pois, tamén temos a opción de publicar o pleno ou de sortear as 3 ou 30 deste mes. Pero que se viñera despois de ver efeitos, non había problema. Non xa. Para ver efectos aquí nunca vai a Sabes que isto é o mellor máis claro, pero aquí frente a súa opinión, pero fachense moitísimas aí. Se queda 250, 5.000 personas, se me quedan. Non son 5.000 traballadores. Bueno, pero... Entón, a sondaxe é unha ferramenta de medir oficial, non é tan difícil. Para os deberes decidir. Sí, pero os deberes está comunicar a todos, non é a 20 ni a 30. Eu son partidario de que isto, coller, mandar o formulario, meter ese formulario a cada casa, que o cubra e acabou. Bueno, estamos de acordo que nós tamén propuxemos o martes de carnaval, entón meter como emenda a proposta. Non se deixamos que nos estimos. Eles tamén fixeron o seu traballo, se o que están dicindo, que había un acordo do ano pasado que se iba a facer unha sondaxe. Non, por nosa parte... Nós é certo que se aprobamos, cando estuvamos no programa, aprobamos várias sorteos. Ahora estamos falando do ano 21, o sea, Bueno, 21. no, refiero, porque por veces que marcas carnaval, eso o que refiere vai nada. Porque tal como está a situación, o que nos amenazan do aí, ainda por riba, eu digo que as cobrado, se nos quere, pois... Pero tamén houve moitos anos que se aprobaba un festivo lunes e martes a piedade, non sabía se era a piedade. Bueno, xa que será, quero decir, pero... Por ese motivo non... Vos querem meter martes de carnaval. Os motivos que estaban Querem meter martes de carnaval. que se refería a... Meter a votación, que tampouco pasa nada. Que decir que... Eu non teño ningún problema, a mí... Depois hai que buscar, depois eu penso que é mellor buscar un día fijo, quedarse un día. Sí, nos definimos a propuesta de día fijo. Eso, eu non me cerro a vos, non é? Mira que como comerciante na miña opinión, que preferiría o martes da piedade. Votación da emenda. Votamos a emenda, votos a favor? De que? Da emenda. Entón, propónse o martes de emprego. Votando o acordo. Votación do acordo. Sí, que é eso, me invaldo perfectamente, creo que iso. Martes de emprego e non de piedade. Non sei se é un problema. A favor, di. A favor. A favor. Sí. Perdón, excepcións. Tamén que votaste. A favor, non? A favor tamén, e no acordo, Sí.
Aprobadas os 7 votos a favor e 3 abstencións. Está emendado Marco Antroido e o Bruno Lateral. Pues pasamos ao expediente, ao 775, que sería un convenio de colaboración que por o solvento do tema dos metros de transporte metropolitano. Julio, Tamén a urxente. ten usted para... Aí, perdón. Sí. Votación de urxencia, votos a favor. Julio. Vale. Bueno, como ben sabedes, este é un convenio que vende de 2010 do transporte da área metropolitana de Santiago. Ese convenio caducaba, bueno, era hasta 2015, en 2015 prorrogouse hasta 2020. Se mal non recordo, o Concello de Villagruz adheriuse a este convenio de 2013. Bueno, agora houve que facer outras... Básicamente queda todo como estaba. Sube o importe. Creo que 180 ou 200 euros. A ver, nós entendemos que é evidentemente interesante como concello, si lo había, era porque bueno, nos interesa, hai, creo que casi para os rapaces que estudian, o sea, eu creo que para xente do concello, incluso para nós, que bueno, somos da provincia de Pontevedra, pero que estamos na área metropolitana de Santiago, pois é unha cousa interesante, e bueno, non sei vos o que opinades. Este é hasta 2025, creo que basicamente o mellor non lo indagué, pero non sei se fosse a prorrogar unha cosa parecida ao que había, pero bueno, temos tamén que responder, bueno, que sea aprobado pleno, evidentemente, para a sesión. Nós vamos a votar a favor, porque, bueno, me decías, era un convenio de atrás, un convenio moi positivo, que na comarca do Berta, bueno, pues, Vila de Cruces son un dos primeiros para aí, ainda hoxe, ainda hai outros ayuntamentos que andan loitando para poder entrar. Estamos de acordo, que é algo que se beneficia ao Concello e máis a xente, aos estudiantes. Sí, os servicios que temos, creo que hai que conservalos e incluso melloralos, en outros casos. Votamos. Votos a favor. Unanimidade. Bueno, levanta a petición e bons días a todos. Sí.